Sí. Ben, bos días, damos continuación á sesión de hoxe deste congreso coa mesa redonda dedicada ao tema Emilia Pardo Bazán na Galicia do seu tempo. As persoas que me acompañan na mesa por distintas razóns, pois prácticamente non necesitan presentación, pero para os públicos que nos siguen en streaming, pois daremos algunha información breve. Presentareinos pola orde na que van intervir, a miña dereita, non sei se por casualidade ou non, por primeira vez e última, espero. Ramón Villares, debo dicir que me causa unha certa emoción presentar a Ramón Villares. Nunca tuve en oportunidade, malia compartirmos esta mesa así en distintas ocasións. Ramón Villares é catedrático de Historia Contemporánea, foi o noso reitor da Universidade de Santiago de Compostela, e foi presidente desta casa dende o 2006 ao 2019 e honroume coa súa confianza integrándome na súa comisión executiva. Grazas a él aprendín moitas cousas da vida, das institucións e do país. Unha das cousas que máis me gusta do currículum do profesor Villares, porque a súa obra é ben coñecida, a súa historia de Galicia, reeditada, ampliada, pois é unha obra de referencia para todas as persoas que nos interesa este país dende distintos puntos de vista, pero Ramón Villares foi director de máis de 20 teses. Iso significa crear escola, con mayúsculas, algo do que tampouco andamos moi sobrados neste país, non? En crear estructuras que pervivan, algo que a min me obsesiona especialmente no campo da cultura. A súa obra máis recente, non enumerarei en absoluto todas as anteriores, é unha obra, diría, de corte ensayístico, porque se lee dese xeito, pide ser lida desde a perspectiva dialéctica do ensaio e identidade de afectos patrios, onde articula e desenvolve un concepto que a min me interesa especialmente, pero que creo que en todo caso un concepto con recorrido, discutido, que é o concepto de Galicia como nación cultural. A dereita do profesor Villares, tamén excepcionalmente, o profesor Alejandro Alonso, con quen me une unha longa amizade que intentarei que non se note, non tendo ningún favoritismo con el no tempo do que dispón. É profesor de Literatura Contemporánea en Brooklyn College e dende a Historia Intelectual o profesor Alonso tense achegado tanto a historia da literatura galega como da española, así como as complexas relacións entre eles. O seu interese pola figura de dona Emilia Pardo Bazán reflicte xustamente esa encrucillada, ese interese pola encrucillada. E a súa contribución máis recente no eido pardo-bazaniano é a edición que preparou con Susana Bardavío para La Sirena Negra, que non sei se Susana Bardavío está por aquí. Si está, pois un saúdo, porque a última vez que nos vimos xa choveu e foi en Nova York. E a miña esquerda, con motivo, o historiador sadense Manuel Pérez Lorenzo, que é profesor no IES de Savila e colabora co Grupo Hispona da Universidade de Santiago de Compostela. Tamén non vou enumerar as súas abundantes publicacións sobre a República e o franquismo en Galicia. O profesor Manuel Pérez Lorenzo é membro dos equipos redactores dos informes históricos sobre o Pazo de Meirás e sobre a Casa Cornide, que foron encargados a este equipo, a este comité, por distintas institucións. E actualmente é membro do Comité de Expertos sobre os futuros usos do Pazo de Meirás, que é un tema que tamén nos ocupa e nos preocupa, non só desde a perspectiva galega, española tamén, sino tamén desde a perspectiva pardo-bazaniana. E, sin máis, prométolles unha mesa seguro que interesante. Agardamos que poidamos reservar tempo para as preguntas e o debate e ten, polo tanto, a palabra o profesor Ramón Villares. Gracias por esta presentación, está acollida. Vou falar dun tema que en parte xa o tratei, pero de forma moi indirecta na conferencia de Coruña,
E, noutro sentido, tampouco me correspondería exactamente a min, pero é evidente que non podemos refugar esta reflexión sobre as relacións difíciles entre Emilia Pardo Bazán e o universo regionalista no seu conxunto, e en particular de algunhas figuras como están na mente de todos. Se tuvera que empezar por dar un titular, como se acostumbra xa agora, para unha nota de prensa, hai que decir que as relacións foron tensas. Non direi malas, pero sí de certa concurrencia ou competitividade entre distintas figuras, basicamente Pardo Bazán ela propia individualmente, desde o punto de vista regionalista, máis con Murguía e un pequeno exército, máis que de seguidores, de apoiantes entusiastas das súas posicións. Isto marcou naquela altura o debate e sigue marcando na actualidade. Non é preciso recordar a dureza con que Murguía se pronunciou sobre Emilia Pardo Bazán nese famoso conxunto de artigos que despois foron un texto, Cuentas ajustadas, medio cobradas, que se produce 10 anos casi despois, ou 11 anos despois da famosa velada no Círculo de Artesanos de Coruña de 1885, pero que creo que é debida a outras razóns, e na biografía de Murguía por parte de Barreiro tamén se apuntan algunhas explicacións de por que nos anos 90, naquela altura, Murguía toma cartas tan aguerridamente contra a Pardo Bazán, a quen lle culpo ou non lle culpo, indirecto ou directamente, algúns dos seus problemas na edición de algúns dos libros, algúns informes ignotos e cousas dese estilo. Entonces, podemos decir que as relacións foron tensas, non foron moi fecundas, pero tamén dá idea da importancia que no propio momento en que estaban vivindo estes protagonistas tiveron, especialmente neste caso, a Pardo Bazán, que non podía pasar naturalmente desapercibida e que foi tratada no texto do catálogo da exposición dedicada a Pardo Bazán, tratei como Pardo Bazán en Galicia unha historia de amor e de desamor. Houbo realmente recoñecemento dela, un certo amor, pero nos ámbitos culturais galegos regionalistas, hoxe diríamos quasi galeguistas, pero naquela altura eran regionalistas cando podían ser algo, foi en xeral de desamor. Isto é un punto que merece ser contado e que forma parte da nosa propia historia cultural. Para empezar, vexo que Alex Alonso vai falar do regionalismo literario. Por tanto, a min me deixa un pouco o campo do regionalismo como movimento ou do regionalismo político que existía naquela altura e que se pode explicar desde o punto de vista de Galicia ou desde o punto de vista máis xeral da España e de outros países, pero estamos falando de España, porque houve, na época da Restauración, un xiro regional explícito, decisivo, que pode ser interpretado de dúas formas. E aquí entra a Pardo Bazán máis ben interpretando nunha dirección e non na outra. Pode ser interpretado como un proxecto teleolóxicamente que conduce á creación de nacións culturais ou nacións políticas, que sería idealmente o caso catalán, o caso fuarista vasco e o caso galego, con seus limitacións e flaquezas, ou pode ser interpretado, como se interpreta máis ben na historiografía actual, como unha sorte de integración da diferencia integración da diversidade dentro dun proxecto nacional español. Isto é o que se fixo e que se sigue recoñecendo na actualidade, especialmente en Francia, onde, despois das grandes aportacións de Anne Maguities, creo que podemos decir que a idea do xogo das pequenas patrias e a patria grande ou a nación está constantemente presente na dialéctica da Terceira República Francesa. É dicir, que non é só o xacobinismo o que nos permite explicar
cual é a situación política neste caso de Francia. O caso de España, xustamente, é moito máis diferente, porque é moito máis difícil de integrar, porque non hai digamos que un substrato republicano para soster este proxecto nacional como había en Francia, que pode facer compatible a idea da Gran Francia, ou da Francia grande, ou da nación grande, coas pequenas patrias ou as pequenas nacións. En fin, que casi todos os escritores franceses ían á provincia como foron todos naquela altura. A provincia non era só un motivo de curiosidade, de pintoresquismo, sino tamén era un modo de acollerse, reforzarse e de enriquecerse con valores, achegas, en fin, riqueza que había nesa provincia. É dicir que desde Balzac en diante, incluso antes, quen dice, o propio Chateaubriand, non se pode descoñecer que amaba a Francia, pero tamén amaba a Bretaña. Agora, eran uns amores distintos ao que aquí temos na España da Restauración. Entón, na España da Restauración, esta emerxencia regional é como unha especie de contrapartida ao fracaso do sexenio e ao fracaso do federalismo e do republicanismo no sexenio. E aquí entra unha contradición que Pardo Bazán simplifica ben, que é como este regionalismo da época da Restauración é un regionalismo de base en gran parte tradicionalista, carlista, consuetudinario, afirmándose na riqueza particularista de moitas rexións españolas e ao propio tempo isto non encaixa de todo no imaginario da Pardo Bazán, que sería teóricamente máis próximo a este ambiente tradicionalista, carlista ou particularista, e que o desborda por outra vía tratando de crear unha nación poderosa ou unha nación forte mediante un proceso que se pon de releve no 98 en diante de reforzamento e de virilización e de regeneración da nación que non fora capaz de afrontar os retos e os desafíos dos anos 90, sobre todo coa guerra colonial e coa guerra de Estados Unidos. De modo que, neste sentido, o regionalismo trata de crear un espacio propio para o seu desenvolvemento literario e o seu desenvolvemento político, e o nacionalismo español está parcialmente bloqueado na súa capacidade de integración desa forza regional. E a Pardo Bazán toma nota bastante claramente desta contradición. Como se demostrou despois, claro que hoxe sabemos o que pasou, eles non sabían o que iban a pasar, pero a partir de toda a parafernalia do 98, do regeneracionismo e todo o canto se falou daquela, podemos dizer que fuese e non houve nada. É dicir, que todo o canto se falou dos políticos, da súa inepcia, da súa incapacidade, etc., o único que quedou foi, digamos, que a moral colectiva nacionalista do regionalismo catalán, que foi que se mantivo de forma vigorosa, polo menos até a Segunda República, até a Guerra Civil, despois é outra cousa. Neste contexto, que regionalismo era o que contendía coa Pardo Bazán e ao que ela se refería? Non é moi... A Pardo Bazán non é moi cuidadosa en distinguir o regionalismo. Unhas veces entende o regionalismo cultural, literario, outras veces entende o regionalismo político, a veces cando alude a algúns gritos que se pronuncian en las calles de la ciudad donde yo nací, e que lle causa sorpresa e que os compara aos gritos, aos berros, as primeiras mobilizacións que hai en Cataluña, ou incluso, en fin, en Navarra unha moi importante, que se coñece popularmente como la gamazada, que tiña un punto de arranque por unha política comercial do ministro Gamazo, pero Cataluña xa era bastante máis intensa e tiña tamén un componente social. No caso de Galicia, esa matización, esa distinción non é moi clara, pero sí, hoxe sabemos, evidentemente, que o regionalismo galego non era unitario, nin era dunha sola peza. Había varias tradicións que se fundían neste regionalismo. O regionalismo, podemos dicir, de raíz máis tradicionalista, que representaría Alfredo Brañas, e que por
que en parte debería estar máis próximo ao pensamento do Pardo Bazán, mas ela non se ocupa de Brañas normalmente, non cita, non sei se o cita, os pardobazanistas dirán, pero igual, a que o cite de forma incidental non teria importancia. Non toma nota do que facía Brañas, tampouco toma nota de algúns aportes regionalistas como eran os vellos federalistas republicanos, como Aurelio Pereira e a Moreno Barcia e algúns máis. Entre eles, fixeron o primeiro proxecto de estatuto, de constitución, mellor dito, dun Estado galaico, en 1883-87. Tampouco parece que iso lle importe moito, senón que o centro de toda a súa preocupación é Murguía. Murguía que viña sendo como a especie de faro dun regionalismo de tradición liberal. De tradición liberal non tradicionalista, nin tampouco republicana, nin federalista. Este grupo do regionalismo, quizá o que máis se manifestou, o que máis importante foi o regionalismo liberal, tiña a súa base fundamentalmente na Coruña, pero hai que decir que este regionalismo fixo unha tarea de carácter literario, cultural e político bastante máis importante do que parece, especialmente aquela que ten que ver coa dimensión cultural literaria, non tanto coa dimensión política. É dicir, que a consolidación dos logros do rexurdimento, a difusión dun espacio público para a poesía e a creación literaria en galego baixo o rexistro poético, e a creación de revistas e de algúns xornais, máis ben revistas de orientación regionalista, foi moi importante. Isto permiteulles aos regionalistas ter un perfil propio dentro e un perfil cara fora. Un perfil propio dentro. Crearon podemos decir que algúns lugares de memoria importantes, máis do que se acostumbra a pensar. Por exemplo, o Monumento a Carral, por exemplo, o Panteón de Galegos Ilustres, por exemplo, a Real Academia, despois Real Academia Galega. Hai máis exemplos particulares, pero estos abondan para mostrar como o regionalismo non estivo, desde o punto de vista da creación dos seus símbolos, incluído o himno, que foi lanzado en 1890, foi escrito para ese certamen e foi composta a música para ese certamen. Outra cousa é a súa difusión, nacionalización, etc., ou, mellor dito, socialización. Pero isto é obra dos regionalistas. Por tanto, os regionalistas galegos non estaban quietos. E tiñan un certo eco fora, participaban na España regional, eran, digamos, coautores de textos con Arturo Campión, con Pella e Forgas, con Mañé e Flaquer, cos regionalistas máis conservadores naquela altura que había en España, e especialmente hai un dato significativo que foi que eles puderon, por vías distintas, influir de forma indirecta no propio regionalismo catalán. Ben coñecido as conferencias que pronunciaron en Barcelona, por unha parte Alfredo Brañas, por outra parte Manuel Murguía. As dúas sobre orixes e desenvolvemento do regionalismo, un pouco máis historicista no caso de Murguía, un pouco máis administrativista, por decirlo de algún modo, no caso de Brañas, porque Brañas consideraba que había un problema de composición do poder en España que se debía resolver mediante mecanismos de carácter administrativo e de carácter de xestión, podemos decir. Murguía estaba xa na posición de transitar cara a pasar desde a rexión cara a nacionalidade. É interesante mostrar, ou ver, isto non está moi difundido, como desde que publica o primeiro tomo da Historia de Galicia, co seu discurso preliminar en 1865, e o que publica nos anos 90, hai uns cambios significativos de carácter conceptual. E substitui en xeral, donde decía rexión, se pon nacionalidade. Dice que el mesmo está transformando a súa propia idea de Galicia. Claro, estaba tamén influído por aquel debate tan agudo e tan profundo e as críticas que recibeu, especialmente de Núñez de Arce e, sobre todo, de Sánchez Moguel, que foron dúas críticas dunha altura pronunciadas, ademais, en sendos discursos en Madrid no ano 86 e 88, que movilizaron a posición de Murguía. Por outra parte, este regionalismo
que é importante culturalmente e é importante literariamente, pero aí non me vou meter, en cambio ten un déficit, é importante simbólicamente, en cambio ten un déficit desde o punto de vista da súa organización e acción política. Por eso non se atreve nunca, nin Pardo Bazán nin outros, a decir que en Galicia está ao nivel de Cataluña, nin do País Vasco. Simbólicamente, en parte, na creación do arsenal simbólico están tan ao día como vascos e cataláns. O himno galego é coetáneo dos segadores. E a súa difusión fíxose cando se fixo dos segadores. Se tomáramos eso como indicador, teríamos un regionalismo relativamente desenvolvido. Pero políticamente a súa fraqueza era moito máis clara. E o propio Murguía alentou moito unha mobilización cando o goberno de Sagasta, o segundo goberno Sagasta, tratou, ou terceiro xa, nos anos 90, tratou de reordenar as capitanías militares en España, que era un proxecto do xeneral Casola, vello xa, que tiña razón. Era unha forma de algún modo, racionalizar o gasto militar, racionalizar a súa propia estrutura de mando, en fin. Pero que acontecía? Que supoñía o traslado da capitanía militar do que despois se coñeceu como octava rexión militar da Coruña a León. Por tanto, foi un motivo de agravio, de aldraxe. E isto permiteu unha mobilización política en Galicia, especialmente na Coruña, pero non só na Coruña. E aí, Pardo Bazán toma nota desto, dice, hasta en mi pueblo hacen estas cosas. Pero o propio Murguía dixo, dimos máis pasos adiante con esta movilización que con todos os libros que levamos escritos. Recoñece Murguía. De modo que podíamos decir que a Pardo Bazán loitaba aparentemente loitaba contra un muiño de vento, pero na práctica era máis que un muiño de vento, non era un fantasma, non? Isto significa que as relacións co regionalismo se plantearon en términos de búsqueda da hexemonía cultural en Galicia. Pero esa hexemonía quen lla disputou claramente foi Murguía. Non ela a Murguía, sino Murguía a ela. Ou tratou de disputala. E daqui veñen, creo que algúns dos problemas da consideración que a cultura galega ten respecto da Pardo Bazán, esa idea dese amor e desamor. É evidente que hai máis desamor que amor, pero ese desamor está en parte fundado en razóns obxectivas e en parte tamén nun puxilato persoal, é dicir, nunha competencia persoal. E o propio Murguía non o evita decir en varias ocasións, cando dice lo que quere mandar, le importa mucho mandar, entre outras cosas, e algo máis, dice en algunha ocasión. Ese algo máis, que tamén quere mandar aquí. Pues que vai a mandar a Madrid, ver aquí, e vamos ver se pode ou non pode mandar. Quería mandar, pues, esta é a pregunta que hai que responder. Creo que non. Creo que non, porque Pardo Bazán, primeiro, non podía facer carreira como fixo en Galicia. Hoxe vemos iso como dunha forma distinta como se vía daquela. Era posible que unha escritora muller, escribindo en prosa relatos breves, contos ou largos, puidese facelo en lingua galega? A resposta é non. Non é porque ela dixe que hai que escribir na lingua na que rezamos ou na lingua que falamos. E incluso aduce que hai moitos que escriben en galego, pero que non o falan. O sea, que o escriben impostadamente. Podía ser unha disculpa, pero hai unha razón de fondo. O propio Murguía só escribe en castelán, non escribe en galego, porque é un prosista. Non estaba aberta aínda, digamos, a posibilidade de que puidese no campo literario de Galicia a facerse en lingua galega. Podíase facer en lingua española, de acordo co precepto de Valera, de Méndez Pelayo, de que é o xenio aquelo que marca a condición nacional dunha cultura, dunha literatura. Pero non se pasara a filoloxización da literatura, no sentido que é a lingua a que define a literatura. Naturalmente,
nin Murguía nin a Pardo Bazán eran conscientes exactamente desto, pero hoxe podemos velo así como un conflito que non era fácil de resolver. Por outra parte, como pasaba en toda a cultura europea, especialmente a francesa, de que tanto vivía, o importante para cualquier escritor ou aspirante a escritor era gañar a capital. En Francia había que gañar París. Se non se gañaba París, non eras nada, eras un filibrista, ou un bretón, ou un alsaciano. Había que gañar París incluso coa túa propia identidade, e non sempre. Por exemplo, nunha das famosas romances de Maurice Barrés, fala do acento dos loreneses, dos rapaces loreneses que chegan aos inválidos e que van ver a tumba de Napoleón, pero que son identificados porque teñen un acento. Teñen un acento que non é o francés estándar, que é outro tipo de acento. De modo que gañar Madrid ou gañar París é un obxectivo fundamental de toda a carreira literaria. Emilio Pardo Bazán quixo facer unha carreira literaria. E só o podía facer naquela altura en lingua castelán. Pode que pudera máis tarde facela na lingua galega, que ela recoñecía que non coñecía, que non falaba, que non rezaba, etc. Iso é un dato a ter en conta, pero non é motivo para facer unha censura retrospectiva, no sentido de por que non escribe en galego? Porque non escribe ninguén do nivel que tiña a Pardo Bazán como autora naquela altura. E, finalmente, entonces, debo decir algo sobre tamén unha contradición e o desamor. A contradición que se presenta no ano 98. O ano 98 é un ano cero, digamos, o ano umbral, un ano no que pasa moitas cousas e que sale a flote moitos problemas, e hai unha reacción moi forte dos intelectuais españois, dos chamados regeneracionistas, etc., frente á derrota colonial, imperialista e todo isto. Hai tamén unha reacción moi forte, cousa que moitas veces esquece, de Cataluña, que podíamos condensar na Oda a España de Maragall, cando está dicindo xustamente o que moito tempo despois se sigue pensando. Está dicindo adiós a unha España que non entenda a lingua na que falamos, que non acepta as nosas posicións, e, por tanto, adeu. Adeu España. É unha oda a España, pero tamén é unha despedida de España. Frente a isto, reacciona moi drásticamente, moi duramente, Pardo Bazán. Non contra Maragall, que non o cita apenas, ou non lle vin que fose citado, pero sí contra os impíos catalanes e todas estas cousas que se facían naquela altura. E reacciona en que dirección? Reacciona na dirección de fortalecer unha nacionalización nova en España, máis vigorosa, máis instruída, máis cívica, máis basada na conciencia nacional e non na forza, non na coerción. E aí, é unha muller de extracción carlista ideolóxicamente que actúa quasi como unha xacobina máis que os liberais. Ela mesma critica os liberais. É que estos fixeron o que podían facer os carlistas, os integristas. Fixeron a España da Restauración que xa podía ser. Por qué? Porque a hegemonía cultural na Restauración estaba en mans dos que non gobernaban. Marcelino Méndez Pelayo, Valera, Pereda, Galdós, por unha vía ou por outra, non estaban, podían ter favores do goberno, pero non estaban no goberno, non estaban nos partidos que gobernaban, especialmente no liberal. Entonces, a Pardo Bazán sería un exemplo deso. E segundo apunte, no 98 non é só a única muller que fala neste punto, senón que é a única galega que se expresa, a única persoa de orixe galega, sexa home ou muller, que se expresa claramente respecto de Cristo 98. Porque o silencio dos seus, digamos, enemigos é clamoroso. É dicir, Murguía non di unha palabra. Pondal lamenta a perda das colonias, nunhas versos, nunhas cartas que escriba aos seus irmás que son bastante inadecuadas para o que hoxe podíamos pensar. É dicir, non teñen forza para
digamos, presentar unha proposta frente á crise do Estado español, á crise da nación en duda, á crise do Estado ineficaz, da administración incompetente, etc. Non hai unha Deu España ou unha Oda a España desde Galicia. Había poetas, sí, pero non escribiron. Entonces, bueno, a Pardo Bazán creo que cumpleu unha función, eu creo que bastante equilibrada na súa visión da crise do 98. Foi moito menos radical que moitos dos regeneracionistas, moito menos atrabiliara que o seu mestre Costa e moitos outros. Isto creo que ten que ser debidamente resaltada. A pesar de todo isto, ou quizá por todo isto, a Pardo Bazán, nin antes nin despois, foi, digamos, ben vista en Galicia, nin seguiu sendo ben vista máis tarde. Por exemplo, hasta a súa estatua tardou moito en ser erixida nos cantóns coruñeses. Xa levaba non sei quanto tempo Rosalía con estatuas, Concepción Arenal, algún político do turno, e doña Emilia non. E o seu promotor foi un señor de Lugo, non de Coruña, que ten un pouco de contradictorio e de sarcástico. Desde logo, é considerada como la vencedora, la reina vencedora frente a la poeta afligida, digamos, frente a Rosalía. Pero Rosalía foi, digamos que, coronada con súa chegada aos 6 anos de ser enterrada ao Panteón de Galegos Ilustres. A Pardo Bazán nin está enterrada en Galicia. E logo foi, digamos, declarada inimiga por palabra poderosa como a de Antón Villar Ponte, nas primeiras irmandades. E finalmente consagrada dunha forma indirecta en algúns textos simbólicos, por exemplo, de Castelao. Castelao fala de Valle Inclán maravillas e di que publica textos en español que son traducións literais da súa lingua materna. Bueno, algo parecido se pode decir de Pardo Bazán, pero Pardo Bazán non está na Alba de Gloria, que algo é algo, está na Alba de Gloria, que non estuvo de todo desacertado, pero creo que aquí hai un déficit de recoñecemento dentro do universo cultural galego a Pardo Bazán, que debía ser, claro, hai que revisar o asunto da lingua, pero o asunto da lingua naquela altura era difícil de admitir como tal. Maragall? Sí, Maragall escribía en catalán, en Oller moitas cousas en catalán, e, en fin, e Murguía escribía en galego, e os vascos, bueno, os vascos en euskera podían escribir moi dificilmente. Solo, podemos dizer, a emigración, Pardo Bazán recibeu un certo trato honorable. Nas revistas dos colectivos de emigrantes, a primeira Rosalía, Concepción Arenal, pero a Pardo Bazán con algunhas dificultades, pero foi considerada como unha expresión, non diremos da raza, porque era a palabra que se usaba naquela altura, pero sí con unha expresión relativamente favorable. E, desde logo, na súa versión da sociedade galega, nos seus romances, etc., non era menos intuitiva e menos profunda do que foron despois algúns textos de Valle Inclán e, sobre todo, de Ramón Otero Pedraio. Se comparamos Pazos de Ulloa con Camiños da Vida, hai bastantes paralelismos, con 40 anos ou 50 anos de distancia, pero só a mensaxe política que dá Otero nos Camiños da Vida é a que falta en Pazos de Ulloa. Nos Pazos de Ulloa non hai futuro. Nos Camiños da Vida hai futuro, pero hai un futuro político. Nos Pazos de Ulloa hai só unha degradación física, un declinio. E ese declinio é o mesmo que conta Otero Pedraio. No Mesón dos Ermos, Os Camiños da Vida, e moitos outros, no Fidalgo e moitos outros textos. Entón, que temos ainda, creo que, un campo moi importante para investigar sobre estas difíciles relacións que ela xa sabía que a veces non se quería pronunciar, dicir, e que dirán los Murguía? E agora diría, e que dirán los que veñen detrás, incluídos nós, historiadores, analistas, en fin, teóricos da literatura, tutti quanti. Moitas gracias pola vosa atención. Axústame o tempo, non? Podemos? Collo o micrófono, non collo o micrófono. As campas te saúdan, profesor Alonso.
Santa Escolástica. A ver, vou quitar a protector este. Bos días. Primeiro de todo, vou ler o texto que primeiro de todo, teño que excusarme porque creo que o que escribín non corresponde coa descripción que tedes diante. Eu creo que todo o mundo esperaba que eu escribira un pouco sobre De mi tierra. Eu creo que é o único libro que non cito en absoluto en todo o texto. De algún xeito, o texto está atravesado polas miñas lecturas máis recentes e tamén está atravesado polo meu desorde. Non estou así moi contento. Por outra banda, quero agradecer tamén estar invitado na mesa dos historiadores, o cal situoume nunha posición un pouco de a cabalo entre dúas cousas, non? O texto está de a cabalo un pouco entre a etnografía, a historia, a literatura, o que está de a cabalo entre tres cousas está mal sentado, normalmente, non? De aí que sexa un pouco inestable, por así Es un dicirlo. modelo de captación benevolente. Thank you, profesora Vera. Okay. Bueno, primeiro de todo, quero agradecer ao Consello da Cultura e á sección de Historia da Real Academia Galega esta invitación para partillar cos colegas historiadores algunhas lecturas sobre Emilia Pardo Bazán. Esta situación é impartibus infidelium, máis que aportar materiais novos para o estudo da doutora coruñesa, cousa que me fai sentir certa vergonza ao cabo dun congreso no que houbo contributos moi notables, procura establecer certas pontes entre disciplinas e áreas de coñecemento que, mesmo ocupándose dun mesmo obxeto, analízano con linguaxes e se cadra con intencións nitidamente distintas. De tal xeito que a bella escolástica distinción entre texto e contexto semella ainda en vigor e ser a forma de división do traballo académico entre filólogos e historiadores. Quería tamén, ademais, recoller certos cabos e certas preguntas que foron planteadas ao longo destas 4 jornadas e conectalas coa miña propia reflexión. Eu dille aquí, veando aquí esa mover, e fixo máis grande. Como isto? Non, este. Aí está. Bueno. Eu estaba preparando isto, entón, como o título poña Vila Morta, empecé lendo El cisne de Vila Morta e atopeime con este parágrafo, creo que do capítulo 10, vos sabedes do mellor que a min, entón eso paroume un pouco. No capítulo 10 da novela El cisne de Vila Morta parece un fragmento moi potente para o que eu estaba a pensar. Se cadra despistoume tamén. Segundo García, abúlico licenciado en Dereito e poeta local, visita na súa quinta das Vides, perto do Carballiño, a Victoriano Andrés de la Comba, o deputado en Madrid, o clásico deputado galego en Madrid, non? E sobre a tranquilidade preguiceira das tardes de ocio nas casas de aldea, o mozo letrado e o veterano político manteñen unha conversa. Preguntado por se quere seguir o camiño do seu pai, abogado local, segundo resposta, e a cita de aí é unha cita maravillosa, non? Que esa cita podía dar para todo o texto, non? De feito, o texto é un pouco, a xerme do texto está neste texto. Ni aún en Madrid e en gran escala me atrae a mí el foro. Tengo mis aspiraciones, en tondillo político. Sepamos. Vaciló segundo con el sentimiento de pudor del que narra un sueño o visión amorosa, miró 2 o 3 veces al vagoroso humo azul y por fin la media oscuridad de la sala, discreta como un confesionario, disipó sus recelos. Quiero seguir la carrera de letras. El hombre político paró de mecerse y de fumar. Pero, hijo, si las letras no son carrera, si no hay tal cosa, vamos claros. ¿Ha salido usted alguna vez de Vilamorta, digo, de Santiago y de estos pueblos así? No, señor. Entonces comprende las ilusiones y esas niñadas. Por aquí todavía creen que un escritor o un poeta en el mundo puede aspirar. ¿Y usted qué escribe? Versos. Prosa no. Algún artículo o suelto, casi nada. Bravo. Pues si se fía usted en los versos para navegar por el mundo adelante, yo he notado en este país una cosa curiosa y voy a comunicar a usted mis observaciones. Aquí los versos se leen todavía con mucho interés y parece que las chicas se los aprenden de memoria. Pues allá en la corte le aseguro que apenas hay quien se entretenga en eso. Por acá viven 20 o 30 años atrasados en pleno romanticismo. Fin de cita. É que aquí se acabou todo. Aquí está todo resumido, dan fíos para todo. Non vou tirar todo, vou fichar un par de cousas que están aí. Poucos fragmentos da novela, e mesmo da obra de Pardo Bazán, conteñen de xeito tan concentrado ideas clave para pensar cuestións que nos suscita a literatura de restauración e de que modo a ficción, ademais de ser un exercicio creativo, no caso da nosa autora virtuoso, é un modo de reflexión sobre os problemas sociais e políticos do mundo no que se escribe. 3 son as cuestións principais que plantea no significativo diálogo entre o poeta e o deputado. 2 personaxes representativos no sentido que lle deu o concepto Georgi Lukács, que significativamente son designados despazo, na novela a modo, cos alcumes de O cisne e o home político. Primeiro de todo, este feixe de novelas, porque aí estou un pouco falando do ciclo que comeza en bucólica e que remata de alguma maneira en Morriña, este ciclo de novelas
Pero neste feixe de novelas sepáranse das publicacións previas da autora na medida en que trazan unha xeografía literaria que é basicamente política e que ten que ver coa construcción do Estado español na década dos 80 do século XIX, de tal xeito que podemos entendelas como un mapa moral da rexión. En segundo lugar, a novela plantea os problemas do traballo letrado, en particular dese tipo de letrado consustancial á construción estatal, o home de leis, o abogado, o xuiz, o notario, e cal é a relación entre a escrita literaria, prototípicamente a poesía, e a construción da nación e do Estado. En terceiro lugar, por último, a cronoloxía, esa breve e significativa mención aos 20 anos atrás, que introduce unha temporalidade tan implícita como significativa e que ten que ver coa naturalización do relato moderno do que o concepto de atraso é unha consecuencia tan lóxica como problemática. E sobre isto, falando de retraso moderno, estamos aí con... Ben, Vilamorta, Santiago e isto que consigue, outra vez. Ben, non, isto antes, bueno, isto queda aí xa. Como se llama para atrás a isto? Aí, ben. Non obedece, non. Vale, un análise... non, non é. Sí, aí é. Un análise sobre a construción espacial da novela, un pouco estou lendo como todas estas novelas están construídas sobre un eixo Galicia-Madrid, que é paralelo á construcción do Estado nos anos 80. Non? A mí este eixo parece moi importante na construción da xeografía literaria dese espazo regional. Non? Un análise sobre a construción espacial da novela requiere primeiro unha certa reflexión sobre a xeografía literaria, en especial porque se trata dunha xeografía reiterada que se vai construindo discursivamente nas sucesivas novelas porque nos pode axudar a entender a imbricación. Son as 12. Non son as 12, eu non podo entender. Pero Pechamos 5 minutos. por unha vez vai adiantado, vai Iglesia. Porque se trata dunha xeografía literada que se vai construindo discursivamente nas sucesivas novelas e porque nos pode axudar a entender a imbricación do discurso político e discurso novelesco que é característico dun corpus relativamente extenso de ficcións destes anos. Nun traballo recente, Fernando Cabo sinala, me parece moi interesante, non? Un pouco a idea de que lonxe de ver a representante do espazo como algo externo que se limita a reproducir é parte da constitución do significado do espazo que se reproduce, nunha especie de círculo performativo na constitución do significado. Entón, a xeografía literaria non é únicamente unha descripción, senón que parte da constitución dese espazo complexo Madrid-Galicia a través das representacións. Non? Ben, a cita de Fernando creo que é bastante precisa. Se tratamos, polo tanto, que as representacións non son alleas á construcción do sentido, non son formas superficiais que traen de volta un sentido profundo, senón que son marcas presentes que remiten a un referente ausente, pero real, e que, polo tanto, constitúen o obxecto que describen, podemos entender a función que esta imaginación literaria xogou e xoga na educación das clases letradas. Construe un espazo complexo cun centro determinado, Madrid, respecto que contrapón a provincia. Esa idea entre, aquí alá Madrid é así, aquí na provincia está 20 anos atrasados, non? Que non é unha cousa, digamos, sen importancia. Respecto a que se contrapón a provincia, e sobre todo que se definen por esa contraposición, non só polo que son, senón e sobre todo polo que non son. Isto non é Madrid, non? E viceversa. Deste xeito, ao mesmo tempo que se está construído o Estado en España, ao tempo que o réxime constitucional do 76 establece primeiro un mecanismo de estabilización, o famoso turno, e sobre todo desenvolve as principais leis, hoxe diríamos orgánicas do Estado, contidas no proceso de redacción da Lei de Enxuiciamento Civil, do Código Civil e, finalmente, do Código Penal, ano 81, ano 85, 1881, 1885, 1890, a novela está a trazar unha xeografía complexa, marcada por un certo conflicto entre campo e cidade, entre a provincia e Madrid, un eixo espacial sobre que esta serie de ficción se construe. Se fora Galdós, que eu creo que sempre a referencia aquí, non? Intentamos pensar relacionalmente unhas novelas respecto a outras, non? Que en Dona Perfecta, un texto significativamente escrito en 1876, simultáneo á Constitución, non? Pero reescrita nas súas primeiras edicións entre os anos 76 e 78. Marcou o conflicto entre campo e cidade, entre Orbajosa, significativamente chamada Villorrenda nos manuscritos da novela, Madrid, resolta coa tráxica morte de Pepe Rei, imaxe da conciencia moderna, a esquemática contraposición semella ser reescrita e contestada neste feixe de novelas dos anos 80, que no caso de Bucólica, El Cisne ou Los Pazos son simultáneos ao debate en torno á unificación da lei civil que antecede a promulgación do Código, o sea, o Código promulgase no ano 85, o Código Civil é moi importante porque é un intento de unificación da lei e de constitución de unha única orde legal en España, unha constitución, unha especie de marco, como todos sabemos como funciona, que hai que desenvolver legalmente, non?
non? E ese proceso comenzas a discutir no 81, a esa discusión e a tensión entre lei foral e lei civil, non? E lei civil unificada, entre un modelo, vamos a decirlo así, brutalmente máis francés, que un pouco que representará Manuel Alonso Martínez, e a posición dos foralistas, particularmente dos foralistas cataláns, non? Que iso é simultáneo á novela regional. Entón, eu intento establecer certas pontes, non? Para entender que as Pozos de Ulloa, o que Bucólica, ou que Morriña, ou que o Cine de Vilamorta non falan só de Vilamorta, sino falan de como integrar a diferencia ou non, ou se é posible ou non integrar a diferencia cultural na construción do Estado e na construción da lei, non? Por iso digo, unha monografía que está a cabalo entre a historia e a literatura, nin unha cousa nin outra, non? Ni chicha ni limoná. Ben, seguimos. Son simultáneas ao debate en torno a unificación da lei. A min salto isto, joder, non aprendo, aí, perdón. Esta cita teño aí porque chama un pouco a atención tamén pola construcción espacial que fai. Unha cita de un texto de Alonso Martínez ano 84, que tedes aí, o Código Civil. Son 2 volumes en su relación con as recreaciones forales, ano 84, no que Alonso Martínez, que entraba e saía do goberno ao tempo que entraba e saía das tertulias de Juan Valera, por si ledes a correspondencia, non? Isto tampouco un dato anecdótico que podo dicir, fai esta reflexión e interesoume un pouco ese triángulo Asturias-Galicia-Irlanda, que parece un pouco, deixo aí un pouco como unha Pedro Mar, non? A ver que pasa. Sigo. Un e outro, de algún xeito, estamos achegando ao problema que un personaxe galdosiano, Carlos Monsalud, definira en La Segunda Casaca, un episodio nacional un pouco esquecido da segunda serie, a necesidade de examinar, cito a Galdós, ou cito a Monsalud, los pueblos del campo y las pequeñas ciudades, ya que solo en estas se podía experimentar la nación desnuda y entregada a sí misma, obrando por su propio impulso, ¿no? Este personaxe de Galdós está un pouco apuntando cal é a tarefa desta novela local. Inaugurar o que diela pueblos del campo y pequeñas ciudades donde solo se podía experimentar la nación desnuda y entregada a sí misma, obrando por su propio impulso. O que quero decir é que cando estamos traballando con esta literatura non podemos traballar estrictamente en termos literarios, porque é parte do proceso de construcción das identidades, e non das identidades, pois isto parece un pouco metafísico, sino do Estado, debate entre a cuestión da lei do Estado, que estamos aquí a falar, non? Xa que cito a Rodolfo Cardona, cito a Galdós, se paradoxalmente, e como recolle a mitad das penas, Pardo Bazán lle reprochara, na introducción aos episodios, lle reprochara a Galdós nunha recensión do 80 que analizase e non cantase, decía que Galdós é demasiado analítico, isto está creo que en España, non recordo a cita, teño por aí apuntada, que non fose o suficientemente entusiasta da causa nacional contra a metade da década, en un contexto significativamente diferente, a súa percepción da complexidade do asunto semella mudar a da Pardo Bazán, non? Os anos 80, esta cuestión da rexión, vamos a ver, Vilamorta e os Pazos non é Orbajosa, é un pouco máis complicado. É un pouco o que estou apuntando, non? Poderíamos así recoñecer nestas novelas unha certa reescrita da Doña Perfecta construída sobre o eixo espacial campo-cidade, ou mellor dito, provincia-rexión, Madrid, como acontece tamén noutros textos da época. E podemos pensar aquí, e non está José Manuel, podo dicilo, en Pedro Sánchez, non? De Pereda, non? Toda a cuestión, que é unha novela do ano 83, máis ou menos conectada cunha discusión con Pardo Bazán, que José Manuel ten unha edición que é moi útil para situar esa novela un pouco esquecida, pero Pedro Sánchez, como diría Pillares, o bo, porque Pedro Sánchez bo e o Pedro Sánchez o malo. Bueno, a xeografía, dixo outro día Pablo Iglesias o bo polo de Ferrol, bueno, a xeografía da novela non está enredada nun puro círculo hermenéutico, onde a novela representa o espacio que axuda ao mesmo tempo a constituir, ou mellor sería decir, naturalizar. Isto é un pouco que eu lle difiro un pouco de Fernando, non? Non é constitúa o espazo, sino que naturaliza un orde. Esa naturalización ten que ver coa implicación de discurso literario e discurso legal, porque parece que o traballo de cabo insírese dentro de series puramente literarias. Eu creo que aquí a serie literaria está cruzada coa serie xurídica, cos textos legais que son simultáneos a eles. Pero, obviamente, non quer dizer que non pense que é un gran libro, é un detalle moi menor. Onde a novela representa o espazo que axuda, o mellor sería dicir, naturalizar un espazo, senón que, ademais, entrecrúzase cun debate público en torno á necesaria unificación xurídica do país. Así, nunha publicación moi importante do ano 84, Alonso Martínez sinala que a codificación atópase con dous, en realidade, con 3 atrancos. Que di Alonso Martínez? En primeiro lugar, a existencia de particularismos, non? E que debilitan e aflojan, estou citando a Alonso Martínez, el lazo que une a las provincias españolas entre sí e deslucen la majestad de la unidad nacional. E, por outro, 2 dificultades. Estas dificultades eu non pude enrazoalas. El matrimonio e el régimen foral. Fin de cita. Está citado. Está tomado de Diario de Sesións, un artigo que traballa sobre ese debate Durán Ibás e Alonso Martínez. Deste xeito, a novela está describindo unha diferencia de fondo,
unha fragmentación moral xa non só entre campo e cidade, senón entre as diferentes rexións de España, de tal xeito que sexa imposible recoñecer, constituir, inda que se cadre necesario, ese suxeito ético que é o Estado respecto a quen todos somos iguais. Non existe o Estado como suxeito ético, existen comunidades morais autorreguladas, e esos son os espacios regionais. Suxeito ético no sentido, así como... Isto costoume moito, porque tive que meter coa teoría hegeliana da filosofía de dereito e non foi tan sinxelo, non? A idea do Estado como suxeito ético, a partir do qual nos constitúe unha especie de orde igual para todos, que non está constituído, estáse a constituir nestes momentos, non? De algún xeito, non? Respecto a quen todos... O que atopamos son moralidades que non son abstractas, senón puramente locais, e que non remiten ese suxeito común, senón a meras identidades de clase ou grupo social. A identidade do Marqués e a súa propia moralidade, a identidade de Julián e a súa moralidade católica, a identidade de Segundo, a súa moralidade, a identidade dos caciques, a súa moralidade, pero non hai unha moralidade común, non hai unha eticidade que este obxectivada e que respecto a que nos podamos constituir como suxeitos civis, como cidadáns. Isto é un pouco a fondo do tema. Deste xeito, o mundo da provincia, pechado en si mesmo, que atrae ou acaba atraendo... Eu creo que... en fin, acaba atraendo, como sucede coa protagonista de Bucólica ou co estudiante de Dereito que protagoniza Morriña, pero que se cadra, como as súas respectivas mulleres, hai que deixar atrás, como deixa atrás a provincia Gabriel ao final de La Madre Naturaleza, cando dice outro caballo muerto, esa é da provincia, ese final sensacional. A novela, entendida así, non só como un xénero literario, senón, isto quero ir para atrás, é esta cita dun libro moi coñecido de Franco Moretti, Atlante e el romance europeo. A novela, entendida así, non como un xénero literario, vencíase estreitamente, como por acaso de España xa sinalou Ferran Archilés, ao Estado-nación ou a conversión, voluntaria ou non, dun feixe de nacións nun Estado no que il romanzo, como forma simbólica do Stato-nazione, é unha forma que, a diferencia dun himno ou dino bandera, non só nasconde le discordie intestine del propio paese, ma sa addirittura transformale in racconto. Esa é a cita que aí tedes. Moi significativamente, isto non podo dicilo, a xeografía literaria de Vilamorta defínese en relación con dous termos, con outro termo máis que aquí non podo desenvolver. Madrid, provincia, pero sobre todo tamén Galicia, América. E esa xeografía triangular Madrid, provincia, América superponse, por exemplo, a xeografía regional da literatura galega dende Rosalía, dende Adiós Ríos, Adiós Fontes, ata hoxe en día, hasta o libro de Fraga que acaba de sair hai nada, esa especie de xeografía propia do espazo, máis alá da cuestión filolóxica, esta constitución xeográfica do discurso en torno á literatura galega que ten que ver con este triángulo xeográfico que eu aquí estou enunciando. Se a cerna de discusión en torno a cuestión foral e o dereito civil, a existencia de países dentro do país, de fronteiras interiores, lugares onde non chegan os camiños do rei, como o principio dos Pazos de Ulloa, porque os enxeñeiros corruptos, que non eran Pepe Rei, como Pepe Rei de Galdós, quédanse cos cartos, onde a terra se mide en ferrados, e cada bisbarra ten un ferrado de seu, e as distancias en carreiriñas de can, dentro deste dereito civil, claro, o que estou lendo aí culturalmente, estas unidades, o que están enfatizando é a inexistencia da unificación, digamos, obxectiva do Estado. Non hai carretera, hai que chegar por aquí, non se sabe medir, non hai esa eticidade, non está constituída, por así dicilo. Entende así que o tipo de reflexión moral que hai detrás da visita do Marqués de Ulloa a casa do seu tío, aquí en Compostela, non é só un conto galante ou unha fábula moral, sino que detrás da escolla de Nucha, porque claro é o problema da cuestión da foralidade. O problema da foralidade é a transmisión da propiedade e, sobre todo, o dereito hereditario. Por eso, eu leo, gran parte, no centro do espazo do Ulloa, está a cuestión da transmisión da propiedade, de ter o fillo, dende logo un home, e ten que ver, igual Churlama non está de acordo, porque todos están falando desto, coa escolla da muller, eso que estou aquí dicindo. Neste contexto, e non só un conto galante ou fabulonal, senón que detrás da escolla de Nucha, sobre as súas irmáns, sendo Nucha menos atractiva sexualmente, se ven máis pía, son un papel non só a posibilidade de lle dar un herdeiro, senón tamén o feito que millorado don Gabriel Pardo, o irmán máis pequeno, o irmán menor, só Nucha pode ter unha expectativa hereditaria que é unha tía que ten en Ourense, é a única das irmáns que ten unha madriña en Ourense que lle pode ceder unhas leiras. Entón, diz, bueno, pois Nucha. Bueno, está ben. Neste contexto denso, onde cada representación, por decirlo que veio o termo marxista, está sobredeterminada, a claridade da antítese campo-cidade volvese problemática. Cando son as mulleres do campo, este outro problema tamén na ficción de Pardazán, Maripepa, en Bucólica, Sabel, nos Pazos, Esclavitud en Morreña, as que sendo de orixe labrega amosan unha saúde e unha sensualidade que contrasta grandemente con Nucha, que
Al igual que Perucho ten a vitalidade san espontánea que o obsesivo Gabriel non pode representar. 3 corpos de muller e o corpo de muller propiedade do varón o que permiten o mantenimento e o traspaso da propiedade inmobiliaria, propiedade do notario e Joaquín en bucólica, de Primitivo e o Marqués nos Pazos, o corpo de Sabel, que está no centro da novela, de Rogelio en Morriña, semellante será a tensión entre a popular Fortunata e a estéril Jacinta, non? Só que en Galdós, daquela altura, todo vai pasar dentro de Madrid, non? Xa non é tensión regional, todo é entre a clase popular e a clase acomodada, pero non entre a rexión e a cidade, non? A cuestión da propiedade, polo tanto, das dificultades para acreditala e conservala na provincia, dos papéis bellos que Julián intenta reconstruir, está no centro do debate público no tempo que están a publicar, porque, insisto, a cuestión foral ten que ver coa unificación do dereito sucesorio, ese feixe de novelas que ímos comentando. De feito, no caso de Segundo, o Cisne, como neste mesmo capítulo se explica, a incapacidade para se integrar no sistema productivo e a crecer o patrimonio familiar é a súa decisión de seguir a carreira de letras. Si las letras, a cita inicial, si las letras non son carreras, o sea, como se estudiar, non sei se teño aquí unha cita. Esta é unha cita, por exemplo, de Durán Ibás no debate con Alonso Martínez do ano 84, que creo que é significativo para un pouco contextualizar toda esta discusión en torno á diferencia cultural e a ficción da novela, non? Durán Ibás e a posición foralista, non? Aí non vou citar. Sigo. De feito, o tempo que a forma da novela representa nos dous sensos da palabra o Estado-Nación é tamén unha reflexión sobre a conservación da propiedade e as ameazas que sofre. Isto, aí, a idea, para preparar o texto, pensando que había este xénero da novela rural, intentei ir ao manual. Digo, cal é o texto que pode ser modelo? E digo, bueno, un texto moi complexo, Le Paysan de Balzac. Na introdución de Le Paysan de Balzac hai este texto, ¿no? Que a min axudoume, non pois ben a página, bueno, que é un texto que, se pensades, central na discusión teórica marxista, porque está en Balzac, está en Lukács, está en Macheguet, unha reflexión sobre Balzac, non? Sobre Le Paysan de Balzac, que é unha novela incompleta, en fin, non vou falar desto, que é un pouco de edición. Que di aí, por exemplo, o francés sí que dame un pouco de cousa a pronunciarlo, pero creo que nesta introducción destes estudios da vida popular, Balzac di claramente: il s'agit ici de déclarer non pas le législateur d'aujourd'hui, mais celui de demain. E de que hai que avisar o legislador de mañán, o milieu de bautisme democratique, de ese marqués liberal, paradóxicamente, d'Ulloa, le vertige démocratique, auquel se donnaient tant écrivains aveugles, cegos, non? N'est-il pas urgent de prendre ces paysans qui rendent les comptes inapplicables en faisant arriver la propriété à quelque chose qui est et qui n'est pas? Que quere decir, que pasa con isto? Isto deu unha lectura, porque crucei coas miñas lecturas de Historia do Dereito, e así vou facer agora. Facer, por tanto, analizar a fin, por que Balzac escribía unha novela cada 15 días, pero o Paisán estivo escribindo 8 anos e nunca rematou. Porque esta novela importante, decía, non? Trátase, por tanto, a analizar a fin do latifundio aristocrático, como sinala Lukács, e a progresiva emancipación dun campesiñado, como agora se diría, empoderado, que o aristocrático Balzac ve un ameazante, e di a metáfora, un Robespierre de 20 millones de brazos, que acabará devorando a burguesía como a burguesía devorou a nobleza. É obvio que non se poden facer traslacións mecánicas, pero sí que hai un par de ideas no prólogo e no texto do autor francés que atopan certas correspondencias significativas coas tramas dos cuentos e novelas de la tierra e coas ideas que atravesan eses textos. Primeiro, a inaplicación do Código Civil non tanto pola vía da creación dun dereito alternativo, senón a través dunha práctica localmente admitida que volvía valeiro o Código e acababa consagrando unha situación de feito na que, paradoxalmente, os labregos teñen o control. Isto non quere dicir que pasase, pero o Marqués dille a Julián: él, cando veñen para aquí, para Santiago, es Primitivo que me tiene a mí. Yo soy el criado de mi criado, porque él tiene el control de la propiedad. Entonces, hai que deixar isto atrás, casar e facerse un home de ben. Pero se huye mal, como todos sabemos, non? Na novela, non? Por exemplo, interpretemos Cose Julián, que isto dicen. De feito, o quiasmo que sinala o Marqués, ser criado do seu criado, no que di el ser porque ele que controla de facto a propiedade, semella coar certa interpretación do que era chamado o dereito foral galego, segundo sosteñen os historiadores do dereito, non tanto un sistema legal ordenado e formalizado, como modos e usos locais que respostaban a outra volta a lógicas particulares ou resistentes á unificación legal. Como tamén sinará Lukács no proceso desta argumentación legal, o valor da novela de Balzac ben dado, porque sendo esta a súa intención a súa mensaxe, o retrato dos campesiños e, sobre todo, os seus modos de facer, máis que dos seus modos de falar, porque os campesiños falan facendo, como diría tamén
bueno, está en Lukács, non? É un retrato complexo onde se reconstrúen as contradicións en os simplismos que, do seu punto de vista, haberían de caracterizar as descripcións naturalistas de Émile Zola. O campesiño en Balzac é un suxeito autoconsciente, mesmo se non se expresa como tal, porque a través da acción se revela, estou pensando sempre en primitivo, para que teñades un pouco a imaxe, se revela, a virtude, por tanto, era a capacidade de Balzac frente a Zola para articular as contradicións e, ao mesmo tempo, facer unha representación holística da sociedade onde acontecen os conflictos a través da prevalencia da narración sobre a descripción. Isto é un resumo da teoría de... Sabedes que, por exemplo, para Lukács o valor estaba en Balzac e non en Zola, pensa que ele era máis próximo ideolóxicamente a Zola, porque Balzac tiña capacidade de artellar estas contradiccións que son a cerna da novela e, por tanto, crearon imaxes, mentres que Zola despistábase nas descripcións, decía aí, non? Contra este trasfondo legal cobra novo sentido, ao menos para min, a énfase de Pardo Bazán na descripción das propiedades inmobles, cada casa de Pardo Bazán, por exemplo, o inicio de Morriña, non? Como é a casa, que ten, onde están as leiras, non? Isto é parte da discusión. A incuria, a deixadez, os manexos, a escea, por exemplo, de Xulián no arquivo da Casa do Ulloa, non? Intentando ordear esa propiedade, non? A barbarización das clases dirixentes, en certo senso carente de sentido moral que atravesa todas estas ficcións. O retorno do opositor, unha novela que é un pouco o inicio desta ciclo, non? Bucólica, non? Que unha novela a mí parece tremenda, non? A cousa tremenda, unha liña corta. O retorno do opositor a xuiz, a bucólica Casa de Campo, a esmorecente propiedade do Ulloa e o desleixo con que trata a súa documentación, a abulia do Cisne, licenciado en Dereito e fillo de abogado, que non está disposto, e cito el Cisne de Vilamorta, a la lucha mezquina para ganar un pouco de dinero máis ou menos, estas intrigas de lugar, estos manejos miserables, este expedienteo, esta é unha frase moi boa, este expedienteo, señor de Victoriano, non se hizo para mí, fin de cita. Ou mesma fusida de Rogelio Morriña, que deixa a criada galega da que se enamorara e que no Madrid hostil era un asinécdoto do país, de nome Esclavitud, la criada, de que en un irónico narrador refire na última páxina o seu suicidio. A feble formación moral do home de leis, ou dito en galego, de homes de leis de tan pouca lei, é outro dos fíos que atravesan contéñense no argumento do primeiro relato da serie, que é a novela bucólica. Segundo lle confesa na correspondencia con Narciso Lle, que editou Maína Mayoral, empezara sendo unha protoversión do Cisne e garda unha certa relación tamén en quiasmo coa última novela da serie Morreña. O licenciado en Dereito e opositor, que afogado e enfeblecido en Madrid, marcha a casa da aldea en Fontenla para recuperar folgos, naquel contexto natural, naquela bucólica, acaba enamorado da súa criada, a campesiña Maripepa. Un día de feira, en agosto, ademais, era en novembro, de voltas a camiño da casa, descubre o seu compañeiro de troula, notario para as ama e señas, o sea, os abogados quedan regular, o sea, para as ama e señas, intentando violar a rapaza. Despois de salvar a rapaza, acaba sendo el quen a viola e cae felizmente enamorado da moza en máis dun senso a súa serva. Esta nova situación conduce a un debate interior que acaba resolvendo abandonando a rapaza, deixando atrás Fontenla e decidido a ser en Madrid un xuiz indulcente. Fin de cita. É o final da novela, non? Tremendo. Lukács sinalaba nun ensaio recentemente traducido que mentre Shelley envía no obxeto da novela a loita entre realismo e idealismo, Hegel entendía que o seu obxeto era a educación moral e cultural do home na realidade burguesa. Cando aposea a sociedade burguesa, a novela volve o relato da fallida educación moral e cultural do home. E este é un patrón que se repite nestes textos sobre a terra que aquí moi superficialmente estamos a tratar. Esa mesma obsesión finisecular a que se refería Antonte Ramón Villares e que Susana e máis eu intentamos bosquexar nos análisis de Gaspar de Montenegro, a falta dunha moralidade colectiva, esa perceptible na fallida e impostada educación do Marqués de Ulloa, na inútil educación de seminario de Julián, na abulia de Segundo e no seu idealismo infantil, na frialdade de Joaquín e Rogelio en bucólica e Morriña. Só hai moralidades locais, como xa subliñei, modos de se comportar de clase moi pouco exemplares e que, ademais, semellan caracterizar a educación do varón. Por último, a reflexión sobre as profesións legais é complementaria a reflexión sobre os letrados, en concreto sobre o escritor provincial. Aquí non me podo parar porque dame para bastantes páxinas. Intelectual, na medida en que experto en bens simbólicos, non pode ocupar a posición, como xa ahora comentou Villares, de intelectual, porque non existe ese mercado cultural que lle garante a autonomía dende aquel poder que se constituir en obxeto. Fino, acabo co folclore. Lingua. Estou xa rematando. 2 minutos. Isto é inédito, o material. Ben, o último que traballei un pouco... Sí, é publicable, se pasa o control. O último que traballei un pouco, intentei nesta presentación poderla ler cando o mande, só a cuestión da posición de Pardo Bazán coa sociedade de folclore. Pareceme moi... Aquí fixen dúas cousas. Primeiro é intentar
e tamén conectando co que dixo Villares, non? Paradoxalmente, chama un pouco a atención esta alianza entre o federalista Machado e Pardo Bazán e o papel que Pardo Bazán cumple de liderado nese proxecto do folclore galego. Non se ten moito en conta que Murguía daquela estaba en Madrid, non está, creo, na biografía de Barreiro, e Murguía, de algún xeito, era próximo a Esbarbi, este paremiólogo de Valladolid, creo, que estaba vinculado tamén á Sociedade de Folclore, e eles dous achéganse a Joaquín Costa, con que publicara un tratado de política sacado de refranes de literatura popular no ano 81. Esa relación con Costa é denunciada por Machado na súa correspondencia cos outros intelectuais que entraron na folclore. Decía que Murguía, que tal, o que está Murguía facendo aquí é unha cosa moi paradoxal, afogando as iniciativas da provincia e traendo a iniciativa a Madrid. O papel da Pardo Bazán, sin embargo, na correspondencia que aquí comento, é ben visto. Non temos, como xa dixo Lola, a correspondencia Machado-Pardo Bazán, pero sí temos, por exemplo, na correspondencia de Machado con Sela, o que intenta sacar adiante o folclore asturiano, un montón de referencias a Pardo Bazán, onde se clarifica claramente o liderado creativo, e onde di claramente, bueno, di un momento Machado, que merece ser hombre, dice, doña Emilia, que merece ser hombre, porque se comporta como tal. Eso dixo yo para Marilar, que analice iso, para máis adiante, non? E como, nese momento, ese modelo, esa colaboración de folclore, está moi recoñecida nesa correspondencia cruzada entre Evaristo Sela e Antonio Machado, unha referencia tamén nas cartas de Teófilo Braga. Non temos, como dixen, unha falta a correspondencia Pardo Bazán Machado directamente, que axudaríamos a entender na súa complexidade este proxecto. Bueno, o último que teño que dicir, un pouco xa comentou Ramón Villares, que ten que ver coa súa relación coa lingua e a súa escolla, non? Entre os modelos que se lle ofrecían nos anos 80, lingüísticos puramente, podía ser o modelo de Masina de Valladares, novela que obviamente ele coñeceu, desa especie de estrutura bilingüe que obviamente ele non adoptou, ou un modelo moito máis dialectizado, como por exemplo fixo Gianni Verga en Imalaboglia, que é unha novela de 81, que tivo moi mala recepción porque a crítica dixo que aquelo non era siciliano nin italiano, e tardou moito en ser canonizada, foi canonizada en parte a través da traducción ao francés, Imalaboglia de Berga, e entón a súa escolla ven un pouco condicionada, como xa comentou outro día Jola Bañi, polo proxecto de se constituir en escritora profesional que era incompatible co uso da lingua galega. E nada máis. Resumín a todo correr. Moitas grazas. Ben, bo día. En primeiro lugar, sí, casi mellor. Ben, en primeiro lugar, agradecer, como non podía ser de outro xeito, as entidades organizadoras deste congreso o convite para participar nunha mesa pois na que é todo un privilexio compartir cos profesores Villares e Alonso para falar dun tema que entronca directamente co motivo deste congreso, pero tamén coa actualidade. O centenario de Emilia Pardo Bazán veu a coincidir no tempo coa incorporación das Torres de Meirás a patrimonio público. Se isto non fora así, creo que ainda así habería motivo de sobra para abordar a relación entre este edificio e a escritora, pero aínda con maior motivo. Un edificio, as Torres de Meirás, que foi reivindicado desde hai décadas como patrimonio público, xa digo, non neste caso polo seu vínculo coa escritora estritamente, senón por procedementos coercitivos hoxe de sobra coñecidos cos que a través dos cales chegou a mans do dictador, por tamén se ter constituído durante décadas nun símbolo en boa medida das pervivencias da ditadura, da necesidade dunha ruptura con ese pasado. De todos os xeitos, o novo estatus que ten Meirás como patrimonio colectivo provisional, a falta de sentenza firme, como saben, sí que permite un maior achegamento á figura de Emilia Pardo Bazán desde a perspectiva espacial da que foi a súa casa, polo menos nos seus últimos anos de vida. É un edificio tremendamente transformado, a finca no seu conxunto, edificio polos avatares da historia, deturpado por sucesivos moradores após o ano 1938, cando pasa a mans de Franco. Aínda así, as Torres de Meirás seguen a ser unha proxección arquitectónica da personalidade de Emilia Pardo Bazán, porque
en boa medida son unha obra arquitectónica súa. Ben, pois acerca deste vínculo entre persoa e espazo versará a presente intervención na que intentarei realizar unha síntese o máis breve posible desta cuestión. Abordando en primeiro lugar unha dúbida reiterada, unha controversia léxica reiterada en torno ao nome, a denominación de Meirás, dese espacio, desa finca, non? Pazo, Torres, Granja, unha controversia, unha dúbida que eu creo que nace tamén da confusión entre diferentes etapas, entre edificios incluso que tamén son diferentes e que se teñen moitas veces mesturado, non? Durante a ditadura, cando se convirte non só en residencia de Franco, senón en residencia oficial de verán do xefe do Estado durante case 4 décadas, é cando se generaliza a denominación como Pazo de Meirás, porque eu creo que quizáis era máis acorde con unha certa finalidade propagandística, non? Que nese momento pretende identificar a presenza de Franco en Galicia cunha certa desde logo ponderada galeguidade do ditador, non? Tampouco, isto tamén é certo, era unha verba allea a de Pazo, non? A esa finca, porque de feito durante séculos fora exactamente iso, un pazo, en toda a extensión do termo, é dicir, unha residencia señorial dotada dos elementos característicos, como poden ser unha capela, referencias heráldicas, etc., dos antepasados de Emilia Pardo Bazán, que a empregaban para residir e tamén como centro da explotación agropecuaria de recollida de rendas que pagaba o campesiñado, etc. É dicir, un pazo, durante moito tempo. No século XIX, pois no transcurso da Guerra de Independencia, sufre unha transformación importante porque é incendiado ese edificio primitivo, original, que databa do século XIV, transformado polo avó de Emilia Pardo Bazán, que lle retira referencias heráldicas e a partir dese momento pois é resignificado como outra cousa, non? Como que se vai chamar Granja de Meirás, que é como alude Emilia Pardo Bazán a ese edificio vello en moitas referencias nas súas obras, non? Aínda así non muda en esencia as súas funcións, segue sendo unha residencia durante parte do ano da familia Pardo Bazán, como era ata ese momento, un centro tamén de almacenaxe de recollida de rendas, centro dunha explotación agropecuaria, segue tendo capela, polo tanto, bueno, pois segue a ser algo semellante, non? O elemento diferencial a partir deste momento é a súa moradora, é que na Granxa de Meirás vive Emilia Pardo Bazán e escribe as súas obras, e que o nome de Granxa de Meirás vai ao pé das súas cartas e dos prólogos de diferentes obras, non? As torres veñen despois, finais do século XIX, a partir de 1894, cando Emilia Pardo Bazán decide construir algo novo, non reconstruir nada que existira de antes, non? Nin transformar a granxa, construir un edificio novo nas inmediacións, a uns 60 metros do edificio primitivo. E aquí sí que quere construir algo que non sexa un pazo. E non construir un pazo, construir unha mansión, non? Na liña de outras casas, tamén vinculadas con figuras da cultura europea, non? Pois, por exemplo, a mansión de Walter Scott, Abbotsford House, ou o Craig and Ouse Castle da cantante Adelina Patti, tamén en Gales, que teñen unhas connotacións historicistas tamén, e ademais que participan no deseño da casa, como este caso. Entón, construe as Torres de Meirás no mesmo predio, non destrúe, non tira abaixo a bella granxa, e é, ademais, lóxico e natural que fose así, porque sería, ao final, destruir o que é o solar primitivo, a casa da linaxe dos antepasados, e mantena, con outras funcións, reformada, dedicada a usos secundarios, a usos vinculados co servizo. E a partir dese momento, pois aí está, as Torres de Meirás, a granxa vaise diluindo ata que prácticamente desaparece. Entón, quedan as torres dentro dunha finca a que se ten aludido como Pazo de Meirás. A propia Emilia Pardo Bazán, en época das Torres,
a finca lle ten chamado nalgúna ocasión tamén Pazo de Meirás, non? Pero sobre todo Pazo de Meirás é o nome que se consolida e que acaba quedando no imaginario colectivo a través da propaganda do réxime durante as estadías estivais, a través dos nodos, etc. Ben, as motivacións que levan a Emilia Pardo Bazán a construir as Torres de Meirás son varias, pero fundamentalmente que para ela e para a súa familia o edificio primitivo non se adecuaba ao que ela entendía que eran as súas necesidades nese momento. É dicir, as características da bella granxa de Meirás, na que, por certo, pasa os seus primeiros 56 anos de vida. É dicir, realmente é un edificio que ten un vínculo temporal con Emilia Pardo Bazán máis prolongado que as propias Torres de Meirás. E incluso é o edificio no que escreve gran parte da súa obra e algún dos seus títulos máis relevantes. Ben, ela decía neses apuntes autobiográficos tan coñecidos acerca da granxa de Meirás que era, en donde me hallo mejor para sentir esta grata fiebre de la creación artística es aquí, en la vieja granja de Meirás, en este rincón apacible de las risueñas mariñas. Para ela é unha sorte de locus amoenus que ademais lle remite a súa infancia, a figura do pai, que ten tanta trascendencia biográfica en Emilia Pardo Bazán, pero o que é o edificio en si mesmo, a nivel práctico, a nivel como contedor das actividades que ela realiza, pois ela considera que non é acaído. De feito, chega a dicir que a casa baja irregular, aunque extensa, se la come la vegetación cubriéndola por todas as partes. A prensa, que tamén nos dá unha visión sobre a granxa de Meirás antes de que existan as torres, porque un lugar xa de referencia vinculado a Emilia Pardo Bazán era menos amable, e un xornalista en concreto aludía a sus espesas paredes, sus bajas techumbres e sus anejos posteriormente agrupados en non moi estéticos pegotes. Esta era a descripción que nos daba do edificio, un edificio que, claro, que se fora construindo ao longo dos séculos, pouco a pouco, sin un plano nin un deseño establecido como si que se fixo no caso das torres. Entón, non era o escenario que ela quería para exhibir o valor, por unha parte da súa estirpe, por outra parte o seu rango intelectual. E non era tampouco o suficiente cómodo e suntuoso, si que o era, se o comparamos coas casas nas que vivía a inmensa maioría da xente, evidentemente, estamos falando dun edificio de en torno a 600 metros cadrados, tampouco é unha casiña. E probablemente o seu aspecto externo fose demasiado rústico para o que naquel momento a escritora procuraba. Entón, comeza a construción das torres, unha obra que se prolonga no tempo 16 anos prácticamente, ata que a consideran xa rematada. E que é unha oportunidade ao final para que tanto Emilia Pardo Bazán como a súa nai, que ten un papel moi sinalado, Amalio de la Rúa, poidan desenvolver a súa creatividade nun terreo que non era o habitual para elas, que é o da arquitectura, e desde logo que non era o habitual tampouco para ningunha muller de finais do século XIX, como era este. Elas son as deseñadoras prácticamente de todo. A nai encárgase de trazar o plano interior, a distribución, e a filla o aspecto externo. E entre as dúas todo o programa iconográfico que ten o edificio, que é bastante rico e abundante, tanto en referencias vexetais, faunísticas, vinculadas co contorno galego, como a nivel literario, mitolóxico, religioso, simbólico, etc. Os relevos tallados en pedra son previamente debuxados por Emilia Pardo Bazán, trasladados aos canteiros que despois os labran. Entón, ata este punto chega a intervención. Un edificio deseñado por mulleres, que xa é algo rompedor, pero ademais para mulleres, para uso de mulleres. A propia Pardo Bazán se reserva a torre de maior altura, que ela denomina torre de levante, en algún momento tamén torre de homenaxe, lembrando o concepto de torre de homenaxe dos castelos medievais. O edificio ten connotacións historicistas que nos lembran o castelo con esas torres ameadas. Pois ela reserva a torre máis alta de 4 alturas para os seus usos particulares. Abaixo, o que era o seu despacho, pero o seu despacho de recibir
visitas a súa biblioteca, unha parte da súa biblioteca, no primeiro andar o seu dormitorio, no seguinte o seu cuarto de baño e o seu vestidor, e arriba de todo, no andar máis alto, asomado a ese balcón de las musas, desde que se ten unha panorámica da contorna, da ría de Sada, etc., aí o seu cuarto de traballo, tamén parte da súa biblioteca e a estancia na que ela traballaba, que, por certo, para subir a esa estancia e as inmediatamente anteriores, ao cuarto de baño e vestidor, había que pasar polo dormitorio de Emilia Pardo Bazán, que é unha forma tamén de marcar cales son as estancias particulares. Había unha escaleira de caracol que arrincaba directamente desde o dormitorio cara arriba. Ben, eu creo que non é unha cuestión só de distribución de espazos, hai moito máis aí detrás. Ben, o vello pazo familiar, a granxa, como digo, era amplo, non perdera as connotacións nobiliarias por decisión do seu avó, definido por Emilia Pardo Bazán como un liberal aforado, un masón, que decide retirar esa heráldica, non? Ela recupera esa heráldica para as Torres de Meirás, e que están ateigadas de referencias heráldicas mesturadas con heráldicas posteriores que non teñen moito que ver coas de Pardo Bazán, senón dos seus moradores que chegarán despois de 1938. Pero, en todo caso, pois aí están esas referencias, non? Ao final, ela o que construe é casi como unha escenografía, para que a xente que a visita, os seus visitantes, non? Os visitantes presentes e os visitantes do futuro, ela alude, non? Aos visitantes do ano 2000, non? Cando veñan por aquí. Ben, que teñan unha impresión concreta de quen é Emilia Pardo Bazán. Iso vémolo no exterior do edificio, con esas connotacións medievais, as torres ameadas, os escudos heráldicos, non? As portadas de inspiración románica, tanto da fachada principal como da capela, coas que ademais pretende facer outra cousa. Ela pretende influir na arquitectura e restaurar un xeito propio de concebir a arquitectura entroncada coa tradición artística e cultural galega e, sobre todo, afastada dos estilos contemporáneos como eran o modernismo, que para ela era algo terrible, non? Eu define así en algunha ocasión. Hai unha conferencia que dá dirixida aos arquitectos galegos na que coincide no tempo co proceso de construción dos últimos anos da construción das torres, nas que di o seguinte: el pleno conocimiento, antes artístico que científico, de nuestra riqueza arquitectónica, unido al sentimiento profundo de su belleza y el de las leyes que dictan la naturaleza y el clima especial de nuestra región, la armonía de los monumentos y las edificaciones con el paisaje y el ambiente es una condición indispensable para evitar impresiones como las que a menudo se sufren, de disonancia horrible ante determinadas construcciones urbanas y campestres. Me parece que ela o que quere é levar isto á práctica coa obra que está facendo en Meirás, ese afán por reivindicar estilos pasados, como podían ser o románico ou o barroco, que expresaba tamén nun lamento bastante rotundo, que me parece particularmente simpático, cando Emilia di: rezo todos los días un Padre Nuestro al Cristo de mi capilla de las Torres de Meirás para que haga el milagro de resucitar a Churriguera. Ben, se en algunha estancia se materializa este carácter escenográfico que aludía, é no vestíbulo enorme, unha habitación de 180 metros cadrados, sen máis divisións que un arco central, na que se poden ver, por unha parte, unha gran vidreira central na escaleira que reproduce a heráldica e os apelidos da familia, da estirpe, e, por outra parte, outras dúas, hoxe camufladas por unha bugambilla exterior que non permite atravesar a luz, que recollen baixo o lema persoal de Belo Luquen, recolle os títulos das principais obras de Emilia Pardo Bazán, é dicir, a condesa e a escritora, a doble dimensión, a representante dunha estirpe que ademais a sitúa a ela nun determinado estamento social que ela reivindica, por unha parte, e por outra parte, a muller independente que acada relevancia polos seus méritos nun mundo que está reservado a homes e que se proxectan esas vidreiras cos seus títulos, que son os seus méritos persoais.
Hai outras estancias sinaladas, como pode ser o comedor, escenario de banquetes moi copiosos en canto a abundancia de comida se refire, ese comedor de mobiliario neogótico, o salón italiano, que como ela chamaba o salón de festa, que tiña uns teitos decorados con medallóns, con retratos de personaxes literarios, pintados directamente por Amalia de la Rúa e pola propia Emilia Pardo Bazán. Unha parte deles importante perdeuse no incendio de 1978, máis que no incendio na restauración posterior que fixo a familia Franco e que decidiu unha parte deles que estaban en mal estado directamente destruídos. E, por suposto, na capela que simboliza unha dimensión relevante como é a relixiosa. Ben, o certo é que todos estes espazos foron escenario dunha vida social moi intensa, coa celebración de eventos aos que concorrían a aristocracia galega, coa visita frecuente de figuras da cultura, do ámbito literario, artístico, tamén de moitos xornalistas interesados en coñecer a Emilia Pardo Bazán no seu medio, como era aquel, nese microcosmos persoal da escritora. E moitos deixaron testemunhos bastante reveladores e interesantes sobre como eran as Torres de Meirás en época de Emilia Pardo Bazán. Por exemplo, Luis Antón de Lolmet decía o seguinte: «Juro que pocas veces he sentido unha máis honda e súbita emoción. El edificio gris de romántica arquitectura perfila sus torres sobre el cielo azul. En la soledad del campo, rodeado de pinos y abetos despide, emana una sutil sensación conventual de calma, de sosiego. Todo se aquieta, todo duerme, yace. Hay un hondo silencio tan solo interrumpido por el vuelo de un ave. En lo alto las gárgolas que diseñan endriagos y figuras diabólicas se recortan precisas y siniestras. A mi lado la condesa madre ha hecho sonar un cornetín llamando a los criados. Yo dudo si estoy en el siglo XIV, si soy un caminante perdido y si he llegado a un suave y señorial convento donde una hidalga abadesa me acoge». Ben, ou Melchor de Almagro San Martín, que decía o seguinte: «En Meirás veía yo reflejarse como en un espejo la personalidad artística de la condesa de Pardo Bazán. Cada piedra, cada símbolo, cada detalle es una proyección espiritual de la gran escritora. El que estuvo en las Torres de Meirás lleva la sensación de haber pasado por una residencia centenaria. Y sin embargo, Meirás es moderno, reciente. La condesa de Pardo Bazán, que supo pintar en los Pazos de Ulloa y en la Quimera los paisajes circundantes de la aldea, quiso enriquecerlos con una creación muy suya y construyó las Torres de Meirás. Son una obra más de doña Emilia». Ben, como decía, as Torres de Meirás foron un espazo vivido con intensidade, non durante moitos anos. Nai, filla e os fillos de Emilia Pardo Bazán trasládanse da Granxa ás Torres no ano 1907. A última tempada que pasa Emilia Pardo Bazán nas Torres é no ano 1920, porque no 21 falece en Madrid sen regresar a Meirás. Malia, digo, que o período foi relativamente breve, sí que un período vivido con intensidade, ata o punto que isto, esa identificación entre a persoa e a casa leva a retratala en algunhas das súas obras, fundamentalmente en La Quimera, que transcorre en boa medida nas propias Torres de Alborada, que son as Torres de Meirás, como Silvio Lago e o pintor Joaquín Bahamonde. Aí traza descripcións bastante detalladas e bastante fidedignas, se temos en conta o contraste coa realidade, tanto do proceso de construción como de algunhas estancias. Por exemplo, da capela. Di o seguinte: «Empujó la puerta de la sacristía que comunicaba con la sala y estaba semioscura, alumbrada por una lamparilla de aceite ante un crucifijo tétrico, de tamaño natural, de cabellera de mujer, también natural, enredada como empapada de sudor, y de allí cruzó a la capilla, donde negreaba el alto retablo de talla borrominesca, en contraste con la blancura de las paredes caleadas y del granito de los arcos. Dirigióse al de la izquierda, que era un sepulcro. En la imposta del arco aparecían toscamente cortadas en el granito las piñas de pino bravo y las veneras, símbolo de toda la naturaleza de Galicia, las selvas y las costas. El hueco que había de ocupar el sarcófago encontrábase vacío». Continúa ainda Baleiro, pero a descripción é tremendamente fidedigna do interior da capela, incluso do propio ambiente. Ben, como digo, esta presenza incluso no terreo da ficción das Torres de Meirás, tamén é un elemento nesa relación entre a autora Emilia Pardo Bazán
e o edificio. Xa como reflexións finais para rematar, eu creo que é moi interesante, malia non ser tema específico destas xornadas, o papel que xoga na construción das Torres de Meirás e despois no seu uso tamén a nai de Emilia Pardo Bazán, Amalia de la Rúa, que creo que é un personaxe moi interesante, ata que punto ten tamén que ver na construción intelectual e humana da súa filla, pero tamén das torres. Ela é en boa medida autora intelectual do edificio. En segundo lugar, pois unha pregunta que eu creo que é a caída, que queda de Emilia Pardo Bazán en Meirás? Aí está a granxa que sigue en pé, moi modificada, moi transformada tanto por dentro como por fora, que eran os muros, reconvertidos con outros usos, pero que é un edificio que sigue sendo importante na biografía de Emilia Pardo Bazán. Xa digo, en termos estritamente cuantitativos de tempo, máis aínda que as torres. Evidentemente, as torres foron deseñadas por ela. Poderíamos decir que a granxa de Meirás influiu máis en Emilia Pardo Bazán, mentres que Emilia Pardo Bazán influiu máis nas torres de Meirás. Despois queda tamén algo que ademais está de actualidade no interior das torres, que é o mobiliario. Durante tempo se escoitou aquelo de que do mobiliario original non quedaba prácticamente nada porque despois do incendio os propietarios anteriores mercaran mobles novos e sustituindo os mobles queimados. Hoxe en día pódese contrastar que existe moitos elementos mobiliarios da época de Emilia Pardo Bazán, a través do contraste con fotografías de época, camuflados, algúns pouco recoñecibles, algúns nun estado bastante deplorable, pero existen. Está, por exemplo, as cadeiras do seu despacho, bordadas con retratos de figuras do mundo clásico, do mundo medieval, polas propias mulleres da familia Pardo Bazán, están agora na capela, pero están tamén, por exemplo, aínda que a biblioteca de Emilia Pardo Bazán da planta baixa da torre perdeu ese uso, ese un salón, as estanterías están noutras estancias, unha en concreto nun almacén de carpintería, encaladas por riba e absolutamente destrozadas, pero aí están. E existen decenas de pezas que tamén axudan a entender a Emilia Pardo Bazán. Todo isto en risco evidente, dado que a propiedade está en disputa, incluso existe a posibilidade de que se poidan retirar do edificio. Por último, xa estamos falando dun espazo que ten unha historia posterior a Emilia Pardo Bazán. Xa non son exclusivamente as torres de Dona Emilia, son algo máis. Para empezar, porque se produciron cambios profundos. Os xardíns son prácticamente irrecoñecibles porque están ateigados de elementos que foron incorporados durante a ditadura a través deses espolios de patrimonio cultural galego que levou a cabo o dictador e a súa muller. Pero, sobre todo, porque é un espazo que está vinculado cun pasado traumático. En ese edificio tiveron lugar acontecementos e se tomaron decisións que tiveron consecuencias traumáticas. Co cal é importante encaixar correctamente dous relatos que son moi distintos, tendo moi en conta estas connotacións deste segundo relato, desta segunda etapa, que asociou o perfil ameado das torres desde logo a realidades bastante menos amables e bastante máis traumáticas que os seus primeiros anos. Eu, sen máis... Bueno, eu agradezolle moito ao profesor Pérez Lorenzo, xa non diría esta descripción, esta análise tan vívida dun espazo que aínda moitas persoas non coñecemos e que nos interpela, ademais, como espazo no que se cruzan, como rebataba a súa intervención, varias memorias e memorias en tensión, non? Entón, pois, sin dúbida, estará moi presente na axenda pública nos próximos meses, cando menos. Quero congratularme tamén das intervencións dos profesores Villares e Alonso, porque as dúas, cada unha desde as súas respectivas especialidades, tamén apelan a algo que eu creo que é extraordinariamente importante e que ás veces, efectivamente, a ollada micro pois ignora nun sentido non activo, sino pasivo, inconscientemente, que
como non se poden entender os fenómenos políticos do regionalismo galego en concreto e como non se poden entender as literaturas que se están a facer en España nese momento, independentemente dos debates das tensións da construción do Estado español, non construcións, tensións algunhas delas fallidas. E creo que é moi revelador as vosas intervencións neste sentido no que teñen de chamada de alarma e de interpelación á comunidade investigadora efectivamente de poñer ese necesario foco. Entón, como foron tan disciplinados co tempo axudicado, pois temos un vagar para facer preguntas ou observacións. Por suposto, eles teñen a palabra se queren interpelarse en primeiro lugar, pero se non, as persoas que están no público, pasaremos o micro para que queden gravadas as intervencións. Teño aquí os comentarios, vale, estupendo. Solicítase o mail do estudio do que estaba falando, non, isto anterior, das 11 da mañá. Creo que non son para nós estas preguntas. Sí, polo horario 11:20. Están entrando ahora. Si preguntan se publicou o epistolario entre Emilia Pardo Bazán e Carmen Miranda, descoñecía eu que houvese ese epistolario, que debe ser moi saleroso. E a ligazón dun estudo do que estaba falando un profesor, que non sei se será o profesor Alonso ou... Entendo que sí, porque o profesor Villares non son eu consciente que aludise a ningún estudio. ¿Qué estudio? El estudio del que está hablando el profesor. Non podo decir máis. Entendo que debería ser o profesor Villares. Continuamos. Palabras. Aquí a primeira. En primeiro lugar, moitísimas... Agradeceremos brevidade para que teñamos un pouco de tempo de coloquio. Foi superinteresante. Vou contestar a pregunta de Carmen Miranda, en primeiro lugar, da correspondencia. As cartas de Carmen Miranda por un acordo entre a Real Academia Galega, que onde están, que as mercou, e o Consello de Cultura Galega, neste momento forman parte do proxecto Epístola, e, por tanto, están ali... están ali disponibles os orixinais e hai 20, me parece que son, transcritas, de acordo? O sea, que depende o que se entenda como, en fin, publicación do epistolario. No, preguntan pola transcripción en concreto, exactamente. Non, pero a transcripción están algunhas transcritas, que foi unha selección para transcribir que fixen eu, están algunhas porque non se podían transcribir todas, non sei se no futuro se transcribirán, de acordo? Están digitalizadas? Sí, digitalizadas nas Academia Galega están. Ben, entendo que se subirán, que se porán en aberto a versión digital. Están subidas, están no proxecto de Están en aberto. En aberto, aquí, o sea, na web do Consello de Cultura Galega, desde o 12 de maio, data, o sea, centenario, de acordo? Entón, eu levantar a man para un comentario a Ramón Villares, porque é sobre a cuestión do mundo dos pazos, non? E entón, o que se dixo é que Otero Pedrallo e Emilia Pardo Bazán en fin, o tratan máis que en Emilia Pardo Bazán falta dimensión política. Entón, eu creo algo así, non sei se o entendín ben. E entón, eu pregunto si o feminismo e o tratar da situación das mulleres nos pazos non é unha dimensión parte da política, dado que, en fin, hai unha análise que tamén se pode facer de como as mulleres son excluídas dese mundo de decadencia nas novelas dos pazos. Sí, claro. Sí, bueno, gracias. Bueno, eu fixe unha mención así casi esquematísima, non? Porque merecería moito máis estudo isto. A verdade é que ese perfil da presencia da muller na literatura dos pazos é bastante intensa, pero en posición certamente subordinada ou subsidiaria ás veces. Son o obxecto dos requiebros, podíamos decir,
donos ou herdeiros dos pazos, en fin, as súas, cando van de caza, cando volven e non sei que, pero non son protagonistas salvo as máis. As máis, sí, a veces adquiren un certo perfil, sempre hai un uso dunha doña Misia, especialmente en Otero Pedraio, pero tamén na Pardo Bazán, as nais teñen un perfil máis explícito, creo que mellor diseñado do que a muller así en xeral. Agora, na medida en que o pazo é un espazo doméstico, naturalmente o papel da muller é moi importante. Outra cousa é discutir en que posición está, pero a muller está máis incluso na Pardo Bazán que en Otero Pedraio. Por decirlo de unha forma moi xenérica. En Otero Pedraio os protagonistas femininos, bueno, son a mãe, pois está indicando que o seu fillo debe facer isto, debe facer outro, debe tal, debe cual, pero no caso da Pardo Bazán a muller é moito máis protagonista, penso eu. Pero isto, eu creo que vai determinado tamén pola súa condición de ámbito doméstico, non de espazo público, onde sería máis difícil poder incorporar a muller. De todas formas, isto, bueno, hai que... Hai que darlle unha volta, sí, porque... Moi complicado isto. Moitas grazas. Hai algunha outra pregunta? Sí, Sí? Víctor Pedí unha del antes. Bueno, rapidamente, moi rapidamente. Eu quería saber se hai algunha investigación realizada ou posiblemente futura en relación co contacto, se é que houve ou non, de Pardo Bazán coa masonería. É dicir, coas ideas masonas, que teñen bastante que ver con moitas das cousas que aquí se nos contan e que sabemos que coinciden cos seus plantexamentos. E logo unha muller tan aberta a todos os debates do seu tempo, que incluso opinaba sobre o darwinismo para criticalo, tamén me pregunto se hai algunha investigación sobre ela, sobre o que ela pensaba alrededor do marxismo, alrededor dese novo movimento que, bueno, pois na súa época evidentemente dera moito de que falar. Clara Zetkin discutía con Lenin alrededor se as mulleres debían de ser solo contempladas como obreiras. Marxismo e masonería. Gracias. Como hai tantos e tantas ilustres pardobazanistas no público, se algún dos sabios que me acompaña non sabe contestar, pois pasaríamos a pelota ao público. Sabemos contestar, pero despois. Despois de que? De que falan outros. Non. Primeiro os sabios que están na mesa, e despois pasamos a pelota. Para que responder. Bueno, vese que non somos sabios. Bueno. Na consideración da moderadora. Bueno, eu da masonería non sei, creo non sabría dicir. A referencia que hai nos pazos o avó, que foi o traductor da Evangelia de Voltaire, que é unha referencia un pouco irónica, pero tampouco negativa, porque non está moi ben cal é a posición, pero eu que sexa unha pegada do discurso masónico nos textos de Pardo Bazán non o podo recoñecer, eu personalmente non o podo recoñecer, non sei se José Manuel ou Marilar ou Jous... Pero eu creo que María José preguntaba se hai algún estudo sobre, se non entendín mal. Non conozo. Eu creo que na cita da última edición non se refire ninguna referencia longa. Aparte que nos estudos que hai feitos sobre a masonería galega, que xa son un pouco antigos, exemplo de Alberto Balín, eu creo que isto non comparece. Eu non teño noticia de que este tratada. Eso non quer decir que non existise algunha referencia. Os seus amigos, que podían ser, digamos, vulgarmente hoxe de esquerdas, tipo os da institución e outros, xa eran masonería en si mesmos, non necesitaban ser masóns oficiais. É dicir, que eles xa teñen o seu propio encuadre e todo isto. E algúns que había, por exemplo, aquí en Santiago había algúns moi famosos, e na Coruña moitos máis. Un deles, por exemplo, que foi rector, don Maximino Teijeiro, é moi citado por Otero, por exemplo, porque foi amigo con discípulo do pai de Otero, pero non, de que eu saiba, por Pardo Bazán. Eso no que digo en relación aos seus afectos ou relacións afectivas da Pardo Bazán. Respecto do marxismo, eu diría o mismo, non hai estudos, non coñezo estudos sobre eso, pero pode veros. O que hai na Biblioteca da Muller, creo, na traducción de Augusto Bebel, La mujer e el socialismo, que eso, que non sei se ten un prólogo dela, eso sí que non me acordo de tal.
E despois nas ficcións sí que hai representa pois personas socialistas, mesmo aquel con todos os tipógrafos do que falabas, Manuel, podías entender que estabas referindo aos tipógrafos, non sei, pois Manuel pode non corrixir, pero seguro que José Manuel sabe máis que a min do asunto. En todo caso, podemos decir que hai presencia de autores e de textos dos fundadores do socialismo científico, por exemplo, Engels é citado en algunhas ocasións por ela, pero non se pode dicir que sexa marxista baixo ningún concepto. Pero, bueno, isto non está en causa isto, non está en causa. Non podía serlo naquela altura, ademais. Sí. Sí, bueno. Xosé Manuel, creo, allí atrás, despois Olivia, Víctor... E Olivia, non? Víctor estaba antes que Olivia, sí, Oli, non che importa. Antes de formular Si é o fío deste debate, pois igual... Antes de formular mi pregunta, solo a propósito de lo de la masonería, hace algún tiempo circuló por Internet, cuya fiabilidad sabemos cuál es, la afirmación de que doña Emilia fue masona. Eso, si tecleáis eso, aparecerá en un momento determinado, parece ser que alguien lo dijo en una conferencia, incluso ahora no recuerdo, pero alguien en alguna conferencia sobre masonería en Madrid afirmó, sin ninguna prueba, por supuesto, que doña Emilia era masona. Eso aparece. La pregunta que tengo es para Ramón Villares, que es la única ponencia que he podido escuchar porque he tenido un compromiso. Desde el punto de vista simbólico, que en tu ponencia has insistido varias veces, ¿qué sentido tiene, qué simboliza o qué podría representar el nombramiento de doña Emilia como presidenta honoraria de la Academia por unanimidad en el acto fundacional de la misma? Acto que, por supuesto, estaba Murguía, aunque no sabemos si en el momento de la votación se ausentó o no, pero por unanimidad fue nombrada presidenta honoraria de la Academia Galega en su constitución. Bueno, eu creo que non ten unha vamos decir que unha pequena compensación sobre as contas ajustadas e medio pagadas, pero tamén é forma de Murguía decir triunfei eu e tú estás solo honoraria, non? Así que no fondo pode ter unha doble interpretación, o que é unha honra ou que é unha forma de decir, bueno, aquí que mando son eu e tú ves porque eu digo, non? Pero eso é facer xuicios de valor ou xuicios de intención, non sei. Non creo que fose eso relevante nin para a Academia, nin para ela, nin quizá máis para Murguía. En todo caso, en alguna ocasión ha sido interpretado como un reconocimiento a que aquel intento de formar la Sociedad de Folclore Gallego que ella impulsó, de ahí algunos han querido vincular o ser como si fuera un precedente o una prehistoria de la Academia Galega. Entonces, ese nombramiento podía significar, bueno, en fin, reconocemos el papel pionero que en su día tuvo. Bueno, pero a camiño da Sociedade Folclórica a Academia tamén non bloqueou Murguía. Claro, normalmente. Non a doña Emilia. Entonces, eu creo que eso non encaixa. Naturalmente, son datos que son un pouco espigados, así, fragmentarios, é difícil establecer unha liña de corrección, claro, o sea, unha liña interpretativa coherente. Creo que a Sociedade de Folclore levaba un camiño que era contrario á posición de Murguía. E a Academia foi unha aspiración de Murguía tardía, e, sobre todo, un pouco impulsada por Cuba, non tanto por él. Tamén é por outra cousa, porque Murguía vivía do sueldo, do diñeiro que lle pasaba ao Centro Galego de La Habana, que non tiña outros ingresos regulares. Era unha forma de garantir a súa propia reproducción como figura, digamos, reproducción no sentido intelectual e cultural, non? Por tanto, non, eu creo que ser honoraria pois está ben, pero eu creo nin lle deu creo que moita importancia a propia Pardo Bazán a eso. Que contestar Non digo que, bueno, non exactamente só a cuestión da Academia Galega, sino un pouco que estiven traballando, que creo que non estaba José Manuel,
cando a Sociedade do Folclore, é certo que a Sociedade do Folclore en algún momento nos 90 convertese en Academia do Folclore, se non estou malo, é un intento, e que Murguía bloqueou, no? Pero penso que está en realidade bastante inda por traballar. Hai un traballo de Marisa Sotelo e outro o máis extenso, creo que é María Rosa Saurín, pero creo que é merecente o traballo da historia do folclore, o papel que tivo ela aí foi fundamental. Non hai máis que contrastalo co papel que tivo Clarín. Clarín bloqueou de todas as maneiras a posibilidade de facer unha sociedade de folclore asturiano. Intentou bloquear a Sela, e o comentario de Machado sobre Clarín e o contraste Clarín-Pardo Bazán é moi claro na correspondencia creo que con Sela, con Teófilo Braga, se estou falando de memoria e tal, e aí creo que efectivamente tiña unha inercia que podía ter conducido cara a unha Academia Galega de Letras, non? Tamén é certo, ademais, que foi moi forte porque ten en conta que Machado deixou o proxecto no 87-88, morreu o gran proxecto da Biblioteca de Tradicións Populares, e aquí o Sociedade de Folclore ainda durou uns anos máis. En a verdade que non está só Pardo Bazán, non? Aí están os irmáns de la Iglesia, obviamente, está López Ballesteros, que son xente merecente de certos estudos. O Parque Folclore, ás veces, estaba no meu texto, mírase con unha certa displicencia. Eu creo que parte da batalla fundamental da cultura da restauración, tomando o fío do que dicía Loli, é a loita polo folclore, nun momento en que a etnografía e a antropoloxía son disciplinas centrais. Agora vemos a antropoloxía como un departamento da Facultade de Filosofía, pero en 1880, cando Machado introducira a Taylor, cando Costa inicia o Tratado de Política, a etnografía e a antropoloxía eran áreas fortes do coñecemento de humanidades. Agora as áreas fortes son a filosofía, a lingüística, a historia, daquela era moi forte. Entón, creo que aí hai un traballo por facer. E a conversión da Academia, da Sociedade de Folclore na Academia, sinceramente, creo que temos que facer ainda traballo sobre iso, non? Por suposto, ter o epistolario que falta, que o epistolario Machado-Pardo Bazán sería a clave, pero recollendo os outros epistolarios que hai por aí soltos, Braga, Sela, Pitré, a correspondencia Machado-Pitré, que creo que tamén Pitré o siciliano, creo que se poderían sacar bastantes conclusións máis sólidas que podemos sacar agora mesmo. Víctor, Olivia e Marilar, e se non xurde nada, pechamos con estas tres intervencións. Bueno, bons días a todos. En primeiro lugar, os meus parabéns pola mesa redonda, porque foi moi interesante, moi documentada, e as persoas que participan nela teñen o máximo recoñecemento. Por lo tanto, eu agradezo moito en nome dunha das entidades organizadoras a participación, igual que agradezo e admiro a participación en xornadas anteriores, tanto as que se celebrou na Universidade de Santiago como as que se celebraron na Coruña. Logo, respecto da Academia, é unha mágoa que Victoria Ruiz de Ojeda, que estaba traballando precisamente moi documentadamente na historia da Academia, deixara o seu traballo sen rematar porque non lle chegou a vida pero os seus traballos están aí, os seus traballos de investigación. E o proceso de creación da Academia é un proceso longo e, ademais, que ten moitas vías. Está a vía do Grupo de Madrid, e aí está Besteiro Torres e toda aquela xente que conflúen en moitos casos con outras iniciativas de carácter máis ben literario, non tanto lingüístico. Está o grupo moi importante de Cuba, que é o que desencadea todo o proceso, a partir tamén de que financiaba nese momento Cuba, era a grande fonte de financiamento dunha parte importante da cultura galega, e ademais diría que onde se forman algúns dos grandes autores, Ramón Cabanillas, os Vilar Ponte, etc., que logo van ser fundamentais no proceso de afirmación da identidade galega a través dunha institución como a Academia. Bueno, iso é un capítulo que efectivamente merece ser estudiado con máis detalle, e a figura da Asociación de Folclore de Emilia Pardo Bazán e do pai de Antonio Machado, pois é un capítulo máis. E un capítulo máis que seguramente, cando se recoñece, é unha opinión persoal que vou dar, cando se recoñece a figura de Emilia Pardo Bazán como presidenta de honra, pois está un pouco dentro desa liña de recoñecemento e un pouco, bueno, a ver se facemos un xesto, que por outra banda a Academia despois beneficiou moito, porque hoxe a Academia está na sede do que foi a Casa Vilega, na Rúa Tabernas, de Emilia Pardo Bazán, porque as herdeiras de Emilia Pardo Bazán doan á Academia esa instalación, e en parte tamén é o recoñecemento daquela
presidencia honoraria de Emilia Pardo Bazán. Eu o que quería era facer outro tipo de... poñer en riba da mesa unha proposta para que as autoridades que están na mesa poidan reflexionar sobre o que vou dicir. Recollendo a afirmación que facía Carlos Velasco outro día, dicindo que detrás de cada novela, detrás dunha novela hai sempre unha proposta social, sobre todo de determinadas novelas, hai sempre unha visión social do mundo e unha proposta estratégica de modelo social, que en certo modo está tamén o que decía o profesor Alonso cando citaba a Lukács, que tamén está un pouco nesa mesma liña. Eu propoño unha literatura comparada agora, non? Otero Pedrallo, non só os camiños da vida, sino tamén outras novelas del e outros textos del, Valle Inclán, Emilia Pardo Bazán, que recrean todo ese mundo dunha Galicia, a Galicia do antigo réxime, a Galicia que esmorece, que desaparece, pero con saídas distintas e propostas distintas. Entón, é unha proposta que poño en riba da mesa. Mesmo poderíamos engadir aquela de comparalo co Gato Pardo de Tomaso de Lampedusa, que recrea tamén aquela Sicilia que está tamén esmorecendo ese mundo e está saltando agora no tempo moito os gozos e las sombras de Torrente Ballester. É dicir, a ver, queda de si esa literatura, esa metodoloxía de literatura comparada? Eu, se me permitides, diría que a resposta pode dala unha tese doutoral, o mellor, ou, bueno, sendo máis modestos, un traballo de fin de grau, un traballo de fin de mestrado, porque o que se pode decir aquí supoño que é un pouco impresionista, non? Así un pouco por aproximación, pero sí, cedo. Bueno, mellor que fale Alex desto. Sí, claro. Alex. Digo, o problema tampouco é que vayamos a voltar a novela como proxecto creador puro, así, nas terminologías sartreana tampouco, non? Sino que, obviamente, as novelas están atravesadas dos debates políticos da época, ás veces que van alén, como xa di Lucas, das intencións dos propios autores, non? Pardo Bazán, por exemplo, o traballo etnográfico que fai ela, para min está conectado con que en certas esceas, por exemplo, o Cisne de Vilamorta, a descripción da festa do Globo do Carballiño, que está feita cunha sensibilidade etnográfica brillantísima, non? Ou a descripción do Magosto en bucólica, ou a descripción... Entón, a novela, eso non quere dicir que ela este a reivindicar a cultura popular, pero ao mesmo tempo é sensible aos modos de aproximarse dele. Entón, o texto volve un pouco paradoxal, porque pode ir mesmo contra a súa propia intención, digamos, de proxecto político, non? Entón, tampouco queremos ler mecánicamente as novelas como de un sol representacións mecánicas de proxectos políticos, pero sí atravesadas por debates políticos e sí máis ou menos pechadas intentando, é outra cosa que pasa, que se comentaba José Manuel hai moitos anos na súa análise clásica sobre a tribuna, non? Que abre un caixón, que é o caixón da loita de clases, e pechao como un romance sentimental cando ten medo que aquilo acabe como de calquera maneira, tanto na tribuna como despois nas memorias dun solterón, non? Entón, que ela abra a veces, porque ten ese talento, porque aplica métodos de estudo solianos ou métodos etnográficos, entón vais a unha feira, na feira ve todo aquilo está a ferver, e ela, pois, fai o exercicio, pero despois di, bueno, pero aquí o que temos o que decía Balzac, un Robespierre de 20 millóns de brazos, entón hai que pechar todo isto outra vez, non vai a ser que me queimen o que nos queimen a nós, que estamos dentro do pazo, como pasaba na Esmorga, non? Estamos dentro do pazo, entón que carallo. Entón, se lemos así, nesta complexidade, creo que sí que hai un exercicio, digamos, de autoconciencia dos autores sobre a cultura galega que van atravesando outras reflexións, porque, obviamente, eu non podo separar os pazos de... Pois tampouco xa o fixo Ramón Villares, non? Otero Pedrallo, hai claramente unha reconexión, non? Mesmo nun artigo que fixen aí para Luces, non? O mesmo nome de Umbría que aparece na Quimera aparece en de Valar. Non hai moitos de Umbrías aí, é unha certa brincadeira, pero que demostra un certo cruzamento que as literaturas non funcionan así, separadas. Igual que se agora collemos o que dixen eu, pois que Galdós, claramente todo o mundo estaba situándose respecto a Galdós. O sea, non que decir, en fin, hai moitas cosas que están como moi cruzadas. Tense feito bastante coa cuestión das literaturas ibéricas. Hai un gran esforzo, hai uns anos, por estudar, precisamente aquí en Santiago, eu creo, non? Que a cuestión a relación con Portugal, o mesmo proxecto Machado era un proxecto iberista.
aí contacta con Braga. Braga, por a parte, era moi individualista, tampouco quería entrar, pero hai un intercambio, bueno, se podemos ler, está por facer, dende logo, sí. Sí, podo engadir Sí, claro. só dos comentarios. Un, respecto de Braga, que é o último, Braga foi suxerido pola Pardo Bazán para ser o prologuista do Cancioneiro, e nesas mesmas cartas que escribe respecto dese punto, ela recoñece que, primeiro, non ten moita idea do que é o folclore galego, e segundo, non se quere poñer a estudar sobre el, porque ten outros proxectos. Tanto considero que é unha desviación ou un impedimento para desenvolver o seu propio proxecto literario. Estamos falando nun tempo, 85, que está redactando Os Pazos de Ulloa e Madre Naturaleza, etc. Que é bastante sincera. Creo que estas son as cartas que publicou Carlos de Año, me parece. Están, creo que nunha revista, nun número de La Tribuna, se non estou equivocado. O segundo, a todo isto que planteou o profesor Víctor Freixanes, que, claro, isto é Franco Moretti, pero para nós, e en grande, non? Encontrar unha explicación armoniosa, digamos, da novela, xa non digo galega, española, que non está feito que eu saiba ese asunto. Logo, a novela do século XIX, a novela burguesa do século XIX, é un modo de construir non só a sociedade burguesa ou menos que burguesa, tamén máis popular no século XIX, pero iso tamén é unha narrativa da nación, non? Como xa se ten dito. Pero, aparte de todo iso, a novela está preocupada basicamente por explicar os efectos da revolución. O que preocupa é a revolución. Non como en que sitio está fulano e mengano. E os efectos da revolución, por tanto, non é que describan de forma pasadista un mundo estático, sino que describen a furia da revolución. E toda a novela francesa, bueno, toda, unha parte da novela francesa, non estou un conocedor deso, pero está guiada por eso. E esta novela que se fai aquí, ou estes romances que se fai en Galicia, son parecidos, pero con distancias moi grandes. Pero isto en Galicia é un dato que tamén temos que maniobrar con el, porque non é o mesmo escribir en 1928 que en 1885. Ainda que haxa moitas cousas que parecen análogas, pero non as son. Igual que o Gato Pardo. O Gato Pardo ten moitas similitudes cos camiños da vida, podemos decir. Ou co Arredor de sí, en algúns casos. Pero non é o mesmo, non? O sea, Lampedusa escribe nun momento porque recorda. Otero, noutro momento, porque recorda. Pardo Bazán escribe porque ve, non recorda, ve. Pero todo ten que ver coa disolución da sociedade tradicional. Entón, o que nos están contando non é que ben que este, sino como está afectada. Que pasa? Que Pardo Bazán disolvia dunha forma naturalista, é dicir, físicamente cae. En cambio, Otero, ou incluso Lampedusa, disólvena desde un punto de vista estético, ou Valle Inclán, incluso, de outra forma. O sea, que non é unha continuidade un pouco esfumata, podríamos decir, non? Porque por iso, cando Lampedusa, xa acabo con isto, presentou o seu manuscrito, os asesores editoriais italianos dixeron, pero isto que é? Isto é unha cousa que non ten nada que ver co que estamos falando aquí, isto era Elio Vittorini, creo que foi o que fixo o informe. Hasta que despois caiu un Feltrinelli, e Feltrinelli dixe, pois sí, non sei por qué, non sabe por qué. E coa película foi un bombazo, como de case o da película de Omar Sharif, non, pensei que estabas falando a serie. Non, como se chama? Doutor Civago. Doutor Civago. Tampouco nadie daba un duro por él, e o que foi. Bueno, entonces, o que están contando os efectos da revolución. En Otero tamén está moi claro. O que lle preocupa é como a revolución muda esa sociedade estable, armoniosa, retabular, que é a sociedade antiga, que el escoitou falar dela, non a conoceu. Entón, todo isto é modo creo que de construir o relato da sociedade do século XIX ou do XX e o relato nacional tamén, non? Pero aí teremos que facer moitos atlantes de romanzo. Olivia.
Ola, bos días. Tamén únome os parabéns e quería primeiro facer unha resposta a esta señora, pero marchou, é anecdótica. Se recordamos o que contou Alonso Montero onte sobre como aparece nunha novela posterior ese fillo que termina nacendo ao final da tribuna, en conversas con Alonso Montero primeiro e con García Negro despois, eu, a non ser que me equivoque, que estea escrito, eu comenteilles que a min ese personaxe recordoume a Pablo Iglesias. Pablo Iglesias, tipógrafo, aparece o fillo que Amparo ten na tribuna, aparece 20 anos despois, en forma dun personaxe, a meu entender, paródico, caricaturesco, que pon Emilia Pardo Bazán en Doña Milagros, Memorias dun solterón, e aparece ese sobrado que a deixou preñada, pois xa maior, vagueando, e de pronto o fillo de Amparo, tipógrafo, ameaza de morte se non casa coa nai. Este toque, que ademais non é relevante na novela, é un toque que recorda a tribuna e que está pensando en Pablo Iglesias, e na mensaxe nese momento socialista, e está facendo como un colofón paródico e sarcástico, non? Porque, terminan casando, pero maior importancia non ten. Pero eu quería falar, e logo facer unha pregunta, quería falar sobre... Non temos moito tempo para preguntas. Non, vou resumir, pero custa traballo. A ver, eu traballei a Emilia Pardo Bazán e a literatura gallega, e está no libro de actas do ano 9 que estaba aí. E entón utilicei, antes de que Toni de Año, porque lle dixen isto hai que publicalo, esas cartas que Gamallo levaba con elas 40, 50 anos sen sacar. Claro, é certo que faltan as cartas de Machado Álvarez a Emilia Pardo Bazán, pero están as dela. E nas dela podemos ver moitas das cousas que el, porque responde. Entre elas, aí é onde aparece a historia de por que é chamada Pardo Bazán. É chamada Pardo Bazán que se resiste a ese cargo porque en Murguía acaban de botalo fora por disensións que explicou moi ben Álex agora, sobre todo cos historiadores krausistas, e porque tiña esa extraña intención de fundar esa sociedade, pero en Madrid. El quería Madrid. Entón, chaman Egu Mersíndola Verde Ruiz, quen lle di a Antonio Machado Álvarez que chame a Pardo Bazán porque a escritora máis famosa que hai nese momento na Coruña, que ten un círculo social moi amplo de onde pode sacar moitos cartos con bailes benéficos, outras actividades, e porque ten dotes de xestora magnífica. Ela responde, eu non sei nada de folclore, cousa que logo lle dirá Teófilo Braga, e aquí quen sabe de folclore é Murguía. Responde iso. Entón, din, mira, que non pode ser, ten que ser vostede, porque, vale, de xestora, porque non sei nada de folclore, interésame, pero non podo dedicarme. O traballo que fixeron foi magnífico. A sociedade durou poucos anos, pero de aí saiu o cancioneiro popular de Xosé Pérez Ballesteros. Ela conseguiu que se publicase todo na colección de Machado. É dicir, non quiso sacar volumes na Coruña porque era moi caro. Pero o traballo que fixo foi de unha importancia tan elevada, ademais vigilada por Murguía, que lle valeu o paso da academia. Claro, ela estaba unida nese momento ao círculo, sobre todo homes, que formou a base para a fundación da academia pagada por Cuba e ideada por Cuba, pero na Coruña. Toda esa xente que mencionou Álex Alonso, sobre todo os irmáns Iglesia e Alvariño, son fundamentais. Son o círculo de la Iglesia. De la Iglesia. De la Iglesia, perdón, Antonio, Francisco, etc. É dicir, é o círculo, a Escola Coruñesa, aí está a base. Entón é a conexión, non se pode desligar. Logo Murguía, porque foi un enfado puntual logo Murguía, parece, claro que sí. Unha pregunta. Faría moitas, pero a
algo que resume porque era o espazo literario, o espazo de Meirás. A pregunta vai para Ramón Villares. É que creo que non temos tempo So- para máis preguntas. Bueno, Estamos entón, dando a digo, palabra ao é público, sobre non vos importa. que sentido ten que Temos ela que non... empezar moi cedo pola tarde e moi puntuais, porque temos unha tarde intensísima. Entón, Vale. pechamos coas achegas vosas do público e as preguntas despois en privado a mesa. A ver, é unha resposta a María Xosé Porteiro que Aí saiu... pasamos despois a... Vale, pero como tamén se dixo aquí, e é moi breve, que sobre masonería non sei, sobre socialismo, nun artigo que está recollido nesto que acaba de publicar a Academia sobre a educación da media muller, que está disponible online, o libro, que titulamos aí Feminismo, ela nos titulaba Na España Moderna, fala do feminismo e teño que recoñecer que é o socialismo o introdutor do feminismo, en fin, elabora un pouco sobre iso. E dous, sobre Otero Pedrallo e Emilia Pardo Bazán, o espazo está na decadencia esta, non é extenso, pero hai un capítulo que, en fin, é a autoría de María López Sández, aínda que ese libro asinámoslo as dúas, que movendo os marcos do patriarcado, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán, e aí analiza precisamente esta cuestión do tratamento á exclusión das mulleres do espazo. Non me vou a estender, se comemos xuntos o falarei con Villares, que eu volvo a decir que é política, é unha dimensión política, porque o feminismo é política. Ás veces se separan as dúas cousas, pero e nada máis. Bueno, moitísimas grazas, foi extraordinariamente intenso e interesante e nos vamos, polo menos, cun par de ideas de teses de doutoramento que se poderían facer. Continuamos ás 4:30 e intentaremos, desde a mesa e desde a organización, ser, insisto, extremadamente puntuais, porque a tarde o merece e vai ser longa e interesante. Grazas. Bueno...